Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Imos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de xullo, que ten os seguintes asuntos na orde do día. Na parte resolutiva, o primeiro deles, que a aprobación se procede da acta anterior, que é a acta número 7, correspondente á sesión ordinaria do pasado 2 de xuño. Alguna cuestión que comentar en relación coa acta? Procedemos á votación da súa aprobación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que a aprobación inicial se procede da memoria justificativa do Regulamento de Réxime Interno para a implantación e a xestión indirecta do Servizo de Piscina Municipal, o expediente 1604-2024. Antes de darlle a palabra ao concelleiro delegado, do lectura, en este caso a votación tamén, e o dictame da Comisión Informativa, celebrada o pasado 30 de xuño, a de Asuntos Xerais, que ten o seguinte resultado. Canto a votación, foi aprobado por 5 votos a favor, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista e 4 abstencións, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do concelleiro non adscrito. Por lo tanto, como decía, o dictamen é favorable e ten a palabra o concelleiro delegado. Ben, boa tarde a todas e a todos. Traemos hoxe aquí un punto fundamental para a posta en funcionamento de xeito completo da piscina municipal das Lagoas. Un paso que é o primeiro paso fundamental que se vai a facer de cara a facer a posterior licitación e aprobación de ordenanza, e un paso que leva aparellado o primeiro deles, a declaración de servizo público, un estudo pormenorizado do funcionamento da piscina, e leva acompañado, e quixemos acompañarnos máis ben, porque son dous trámites diferentes, pois o regulamento de réxime interno. Cabe decir que realmente o inicio deste expediente non foi todo correcto que tiña que ser no seu momento, porque o primeiro co que estivemos traballando era o regulamento de réxime interno, que se traballou coa anterior secretaria municipal. Houve unha aprobación, houve un procedimento de participación pública e era un documento que xa estaba previsto para levar para presentar para un pleno. Coa chegada da nova secretaria nos formula de que realmente previa a ese regulamento de réxime interno o que había que facer era a declaración de servizo público do servizo da piscina municipal, é dicir, ese era o primeiro trámite que tiña que facerse. Isto sucedeu na súa chegada a finais do pasado ano e xa en xaneiro deste ano comezamos a desenvolver os traballos para a declaración dese servizo público. Esa declaración de servizo público contemplou nun primeiro lugar a creación dunha comisión político-técnica na que estaban presentes por parte do Goberno municipal eu como concelleiro de Facenda e de Contratación Pública e o concelleiro de Deportes, e que ademais estaba composta por técnicos municipais, tanto no apartado xurídico pola secretaria desa comisión, que era a técnica de Administración Xeral de Urbanismo. Pola parte económica estaba a tesoreira, o sea, tesorería, vámoslo poñer así, porque despois explico o que pasou, tesorería, e había unha parte técnica que estaba representada pois polos técnicos municipais. Esa primeira reunión, que foi o 23 de xaneiro da comisión, se fixo unha comisión conformada pola tesoreira accidental, Ángela Agulla Cabo de Vila, pola aparelladora municipal sustituta, que estaba sustituindo o aparellador municipal que estaba de baixa, e contaba co resto de persoas que se nomearon.
Aí se estableceu que unha vez que había un estudo económico financiero presentado por unha empresa que foi contratado e foi revisado xa en 3 ocasións para adaptarse ao paso dos anos, analizouse tamén as cuestións técnicas que tiña que cumplir para esa declaración de servizo a partir dun protocolo de autocontrol e das propias planimetría e todo o que é ao proxecto da piscina, que eso o tiña que facer a aparelladora municipal sustituta, que tiña que dotarse de toda esa información, porque ela non era traballadora municipal cando se levou a cabo a construción da piscina. E había despois unha cuestión social que, aínda que non era membro da comisión, pois era un informe que iba a establecer o monitor deportivo, porque a persoa que está, digamos, no día a día da piscina municipal xunto á empresa contratada. A verdade é que, como ben expliquei, houve varios cambios en esa comisión, os concelleiros e concelleiras o puideron ver no expediente, pasaron unha tesoreira accidental, un tesoureiro en acumulación de tarefas e ata que finalmente, se vedes na segunda reunión, na definitiva, xa a tesoureira con praza no Concello é a que participa na comisión e a que asina esa parte. E no caso da cuestión técnica tamén se incorporou da súa baixa o aparellador municipal e foi tamén o que se incorporou. En esa reunión, donde se declara, de 14 de maio, onde se declara, digamos, o servizo público da piscina, se establecen 4 aspectos que debe cumplir ese informe e que foron informados por cada unha do persoal que estaba presente neste traballo. Está o aspecto xurídico, que foi o informe feito pola secretaria da comisión e incorporada a esa memoria, no que establece, en resumidas contas, pois a xestión indirecta a través dun contrato de prestación de servizos como a fórmula a levar a cabo. Está a cuestión social, que a cuestión social, a importancia social, pois foi un informe, a verdade que moi exhaustivo e moi ben elaborado por parte do monitor deportivo, un informe que tamén tivo varias versións porque se foi actualizando ao longo dos anos. Ese informe, pois o que fai referencia é a importancia social da piscina, a todo o traballo que se leva desenvolvendo na piscina, fai unha introducción dos datos con esas máis de 5.800 persoas que levan pasada pola piscina pois dende a súa apertura e fai unha pequeniña aportación, digamos, do persoal que sería necesario, na súa opinión, como monitor, pois para levar a cabo, digamos, o funcionamento da piscina. Esta é unha cuestión que tamén aparece referida no estudio económico financiero que se contratou a empresa, pero, digamos que se complementa con esta parte formulada polo noso técnico. Tamén se establece un informe técnico, en este caso, que aportou esa cuestión ao aparellador municipal e no que se establece, pois, que a piscina cumpla a día de hoxe cos requisitos técnicos para poder abrir e fai referencia, a pequenas melloras e reparacións que hai que ir facendo e que foron introducidas tamén na comisión a través do informe do monitor deportivo. O primordial, que eu creo que é o que nos interesa tamén explicar aquí, é o apartado económico deste expediente, digamos, desta comisión. Cabe decir que con respecto ao estudio económico financiero, que é o documento no que se basa a tesoreira para elaborar ela o seu, digamos, documento perceptivo, pois utilizou os parámetros que aí estaban, pero fixo algunhas modificacións, quiso aportar unhas modificacións que a verdade que o equipo de goberno nos pareceron aceitadas, pois para unha mellora xestión do que é a recadación da piscina, xa que a recadación a idea é que se leve a través do persoal municipal. Entonces, ela nos fixo unhas recomendacións que foi, con respecto á idea inicial, que pasase a haber un único abono familiar de 40,95 euros e unificou, digamos, nun mesmo prezo para que non houbera diferentes prezos, digamos, os abonos reducidos de mobilidade reducida, mocidade e xubilados.
que os unificou en 20,95 euros. Estableceuse a modo informativo e tendo en conta tamén a documentación que había un abono xoven de menos de 21 anos con 20,95 euros, un abono de terceira idade 20,95 e o de mobilidade reducida 20,95, como se estableceu, e un abono de verán de 35 euros. Indicar que os abonos individuais o que se establece é que ten que ser persoas entre os 22 e os 64 anos, anterior a eso son as persoas novas e posterior a ese 64 son as persoas xubiladas. A unidade familiar se contempla como unidade familiar un titular máis parella máis membros. Se establecen, digamos, os requisitos que se deben cumplir para demostrar esa unidade familiar que aparecen aí especificados, igual que no tema da terceira idade, na mobilidade reducida, e no caso dos de verán se establece que serán xullo e agosto. En canto aos prezos de cursos, se establece unha diferencia entre os cursos de abonados e de non abonados. Por un lado están os de bebés, que un día de 30 minutos, que é o prezo de 14,90 para abonados e 29,79 para non abonados, un de premamá de 2 días a razón de 30 minutos cada sesión, de 24,90 para abonados e 49,80 para non abonados, un curso de iniciación de 2 días de 45 minutos, que para os abonados 20,95 e 41,89 para os non abonados, un de perfeccionamento de 2 días de 45 minutos nos mesmos prezos e un intensivo de verán de 2 días 45 minutos de 29 euros para non abonados e 58,1 para non abonados. Se establecen tamén as condicións do que son bebés para este servizo, o que é premamá e o que é infantil e adultos, cuestións que despois tamén aparecen especificadas no propio regulamento de réxime interno, e se establece que para acceder á tarifa de abonado pois hai que estar inscrito en algúns dos epígrafes anteriores e hai que pagar un alta de 25 euros. Se establece tamén un abono escolar para colexios, centros educativos ou AMPAs, que é un curso mensual escolar de 2 días de 45 minutos, 15,15 euros, e, por outro lado, se establecen as entradas, por un lado, unha entrada xeral, que é a entrada por día sin ser abonado, que é de 5,95, e unha entrada xeral reducida de 3,95. Aquí a reducción se aplica aos menores de 18 anos, ás persoas xubiladas e pensionistas, ás persoas con mobilidade reducida e ás persoas desempregadas. Tamén se establece un aluguer das rúas da piscina, con 21,50 euros por hora, e un aluguer das salas da piscina por hora de 30 euros. En todo este estudo aparecen uns ingresos previstos por parte da Tesoreira nos primeiros anos de casi 385.000 euros e establece tamén un gasto de cerca de 440.000 euros. Indicar que tamén en estes gastos está establecido a compra do equipo da sala fitness, que é unha compra que se vai a facer, se vai a introducir no propio contrato e que se vai a prorratear, digamos, durante os anos que se establezan na licitación. Establecer que queda ahora a última das fases, que é a licitación do servizo, que será a cuestión que se faga a continuación en paralelo. Digamos, esta declaración de servizo público ten que estar 30 días en exposición pública e en paralelo se vai a facer a aprobación da ordenanza que regulará as cuestións económicas, que, como vedes, simplemente traspasar os datos que aparecen neste estudo económico á ordenanza, establecendo cuestións que se falarán no futuro, pero que se están falando co Departamento de Tesourería, como as fórmulas de pago e demais. Isto con respecto a esta declaración de servizo público é un tema fundamental e prioritario para facer,
E no caso do regulamento de réxime interno, non me vou a poñer a detallalo porque é un tema engorroso, tiveron os concelleiros e concelleiras acceso, traballouse en el a partir dunha proposta inicial, dun borrador inicial que tamén nos presentou a empresa que nos fixo o estudio económico-financiero, foi valorado por dúas secretarias, por moitas tesoreiras, por asunto tesoreiro tamén, o sea que realmente houve moitos cambios de persoal e realmente foron eles tamén vendo a evolución do expediente. A verdade é que a nós como goberno nos gustaría que todos os procedementos puidesen ser máis áxiles e que isto estivera feito xa antes, pero saben os concelleiros e concelleiras que bueno, partíamos dunha idea inicial que nos decían os técnicos e que se reformulou pois en base ao criterio da nova secretaria e, bueno, noso fundamental é que salga para adiante esta cuestión, que se aprobe toda esta documentación e todos estes pasos previos e que poidamos pois iniciar xa os seguintes pasos que van a ser os fundamentais. Moitas grazas, concelleiro. Abrimos unha quenda de intervencións. Daniel. Si, ben, boa noite a todos e a todas. Bueno, levamos 1561 días dende que abriu a piscina, 1561, máis de 4 anos, por fin chega este expediente a pleno, non? Ainda non está listo, pero sí que resulta bastante sorprendente que levemos máis de 4 anos esperando para ter este expediente sobre a mesa. En primeiro lugar, bueno, chamar a atención sobre os números que, bueno, lera xa detidamente para o pleno anterior, cando en principio se prevía meter por urxencia. Estou de acordo con que é un servizo público e que, polo tanto, non ten que ter superávit, é dicir, con que podemos financiar con parte do orzamento do Concello os gastos que supone a piscina. O que sí que sorprende é analizar os ingresos previstos cos propios números do propio Concello dos usuarios que ten neste momento. É dicir, como podemos ver que se neste momento o servizo se está ofrecendo de balde, porque levamos máis de 4 anos ofrecendo este servizo de balde incluso para a xente que non é de Bueu, que hoxe vemos cos datos na man que os números non cadran. Os números todos somos conscientes de que nun Concello non teñen que cadrar exhaustivamente, que nós como Concello podemos decidir pois financiar unha parte do servizo e que a outra parte a financian os usuarios, porque evidentemente estamos ante un servizo que se lle presta a ciudadanía e que é importante. Pero sí que sorprende que precisamente cando se fala de que este expediente pasou por tantas e tantas mans, que realmente cando cheguemos ao apartado dos números, pois estes números non encaixen, non? Tamén sorprende pois outras decisións, non me quero parar porque o pleno é moi longo, temos moitos asuntos, pero incluso a determinación do que se considera a persoa moza, por exemplo, sen ir máis lonxe, é dicir, chamame a atención que os partidos do goberno que noutros ámbitos pois defenden que a mocidade chega ata os 30 anos, aquí defendan que chegan ata os 21, non? É dicir, vemos como, por exemplo, pois o líder das Xuventudes Socialistas de Galicia, Xurxo Doval, critica que se considere mocidade para determinadas cousas solamente a xente que chega ata os 21 anos e que aquí se estableza precisamente iso. É dicir, creo que debería ser unha cuestión, pois, bueno, home, eu teño 25 anos, non me considero vello, pero bueno, quero dicir, creo que sí que se deberían revisar algúns deses parámetros. En base ao exposto, eu non vou votar en contra, porque creo que é importante que este expediente avance, creo que é importante que este expediente saia adiante, creo que é importante que empecemos xa a ter este servizo plenamente funcionando, pero creo que tampouco procede, evidentemente, polo que expliquei dos datos económicos e demais, votar a favor. Polo tanto, o meu voto vai ser a abstención. Moitas grazas. Alguna intervención máis? Elena. Moitas gracias, alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, boa noite xa. Bueno, nos en relación a este punto, e dado que se trata de unha aprobación inicial, como xa temos feito noutras ocasións, pois imos absternos, sobre todo, bueno, pois porque vai haber ese período de 30 días hábiles para a presentación de, bueno, de suxestións e suxerencias, e incluso se fala, non, pois de reclamacións, pero sí tamén desde o grupo municipal, en este caso, pois, bueno, digo, para amenizar, non, no sentido un pouco irónico, que por parte do goberno municipal, pois que, bueno, se teña xa por fin decidido traer ou iniciar, non, como ben decía o voceiro
Goberno, pois, empezarse a dar pasos en relación con este expediente, é dicir, pois son máis de 4 anos, desde que se iniciou o que se decidiu abrir a piscina municipal. Moitas veces temos debatido aquí a situación na que está a instalación ou o uso desa instalación, e con independencia das dificultades técnicas, moitas veces de persoal que poida haber no Concello, creo que houbo unha certa nodizadez en este tema, que agora se pretende, en todo caso, avanzar, como ben decía, o voceiro do Goberno. Nos, un pouco, xa digo, vendo que hai este período de exposición pública, adianto que presentaremos alegación, sobre todo, nos creemos que no que se refire ao tema dos horarios, creo que deberíamos ser máis ambiciosos, é dicir, o alcalde moitas veces, e cando nos se cuestionou moitas veces desde aquí o gasto dese edificio, pois el decía que que non tiña nada que envidiarlle ao resto de outros concellos. Entón, creo que tamén aquí en este caso tamén deberíamos facer esa comparativa, e creo que o mellor se debería ampliar ese horario, que aquí se fixa en un horario partido de mañán e de tarde. Creo que Bueu non é un concello de funcionariado, sino que moita xente aquí en Bueu ten traballo, boa xornada partida, e creo que se debería, cando menos, ofrecer unha maior disponibilidade, sobre todo porque vai a depender da disponibilidade horaria, vai a depender o éxito, sobre todo, de que haxa un maior número de inscritos e de abonados que van facer falta, sobre todo, para cuadrar eses números. É dicir, creo que cerrar a 1:30 da tarde e despois hasta as 4:30 non volver a abrir, en esa franxa de 3 horas que quedan aí a mediodía, creo que se debería ofertar esa posibilidade de poder poñer enriba da mesa. É certo que fará falta máis personal, pero creo que dunha vez que se aproba este regulamento e este expediente, creo que se debería ser ambicioso, ou polo menos establecer un período anual, ou mellor un ano ou dous de proba, e a partir de aí poder despois facer as modificacións que se consideren oportunas. E como tema dos festivos, os festivos pechados todos os festivos do ano, é dicir, teño entendido con outras piscinas, que os festivos que se abran mellor pola mañán, non pola tarde, pero si pola mañán, e claro está, sin contar como festivos os meses, o Nadal, Ano Novo, todo. Pero, creo que aí que se debería facer un esforzo por parte, en este caso, do Goberno, para poder dar unha maior cobertura e unha maior disponibilidade en canto aos usuarios, que creo que o van a agradecer. E despois, en canto tamén o que a parte toda económica, con independencia, de que as tarifas ou os precios poidan parecer moito ou pouco, creo que que se está tirando bastante a baixa en determinados apartados. Por exemplo, me fixei no que era de reparacións para mantenimento, por exemplo, da piscina, e se justifica, que claro, que como é unha instalación nova que ten menos de 4 anos, é dicir, a piscina vai a estar cumprindo anos cada vez máis, é dicir, entón creo que aí que non nos vai a pasar, como pasa moitas veces no orzamento municipal, que para mantementos dos edificios municipais, sempre, se racanea ou se está intentando poñer o menos. É dicir, eu creo que deberíamos empezar por máis, por lo menos, digo, en estes primeiros anos, porque que senón creo que nos podemos atopar con unha desagradable sorpresa, e sobre todo tamén que decides que os informes que están feitos e todo o tema do estudio é un estudio riguroso, e sobre todo que se fixo tendo en conta os inscritos estes últimos anos. A mí, sinceramente, me chama, por exemplo, a atención que dos usuarios, dos que utilizan a piscina, se fala de que solamente un 7% son usuarios fixos e un 93% son eventuais, nunha das primeiras nos primeiros esquemas que se presentan aí. Entón, se agora mesmo que se está ofertando ou que se está dando o servicio gratuito, estamos falando de que solamente un 7% está facendo un uso, se quere, fixo continuo, e o resto van cando queren ou cando poden, é dicir, creo, xa digo, que deberíamos ser cautelosos con este tipo de
cuestións, e sobre todo cando estamos falando de números, sei que, bueno, pois que se pretende, e se nós todos queremos, non, que os prezos que sexan o menos posible para que o veciño lle repercuta tamén o menos posible, que se dé a posibilidade de que todo o mundo poida asistirse así, e inscribirse se así o decide, pero, bueno, nós, dende logo, creemos que hai aí unha serie de cuestións, bueno, pois que nos gustaría tamén, bueno, pois poñer tamén encima da mesa para neste período, non, de suxestións, bueno, poñeros tamén encima da mesa e que, bueno, unha vez que se chega a aprobación inicial, pois que o Goberno pois decida, non, como eles, bueno, pois consideran. Nós nos imos a abster, nada máis. Moitas grazas. Abrimos unha segunda quenda de intervencións. Xosé Leal. Ben, primeiro, con respecto ao señor Chapela, decirlle unha vez máis, e creo que non vai ser a última vez que se lle diga en este plenario, que descoñece totalmente o funcionamento dun concello. Entón, hai moitas afirmacións que el di que non sei se o fai por descoñecemento ou porque realmente non sabe como funciona un concello xa de maneira habitual. Fala de que se fan o estudo cos datos dos últimos 4 anos. Non, o estudo xa ven previamente feito antes de que estivera aberta a piscina, ou no impás, digamos, dos primeiros meses de apertura da piscina. Aí xa temos un primeiro estudo económico-financiero. Xa lle digo que houve varios estudos económicos financieros. As persoas usuarias previstas non están feitas en base ao que hai agora, que sería unha fórmula de poder facelas en base ao que hai agora. Están feitas en base a un estudo de mercado. Un estudo de mercado que analizou a realidade de diferentes piscinas e de diferentes concellos e é no que se basa ese estudo de mercado. E agora ten que perdoar, pero eu sempre teño que ter unha brincadeira. Unha de dúas. Vostede tampouco lle iba a tocar de mozo cando se abriu a piscina, porque con 25, menos 24, xa non iba a ser mozo para a piscina, pero se quere incluso podemos formular un bono para concelleiros, para que podamos ter os concelleiros polo menos un servizo máis barato todos. Eu animo a que incluso podamos ir por aí. Despois, con respecto ao que comentou a voceira do PP, cando fala de deixadez, deixadez nun expediente que levou tanto traballo, non só que se ve en este expediente, porque vostedes ven a parte unha vez que se empeza con esa tramitación, pero cando se lle explica que houve varios estudios de mercado, que houve varios análisis por parte de diferentes técnicos, deixadez non houve. En todo caso, e non quero, porque non é o meu estilo, queixarme dos técnicos, dos traballadores municipais, pero, bueno, en todo caso, pois, por sorte ou por desgraza, pois houve cambios na estrutura organizativa do Concello, nos traballadores e traballadoras, e foron uns cambios que nos viñeron moi ben a este goberno. Teño que decirlo así con estas palabras, porque é verdade. O traballo se fai moito mellor e a verdade é que para nós está sendo un éxito. No caso dos horarios, os horarios hai que ter un punto de partida, efectivamente, como vostede di. En todo caso, o regulamento do réxime interno podería ser modificado e incluso podería verse nos propios pregos, pero, bueno, a idea é, en base ao estudio de mercado, xa está analizado as frecuencias exactas onde hai un maior pico de usuarios que desfrutan destes servizos en concellos de similares características e por iso está feito así. O do mantemento, indicar que, bueno, como sempre estamos coa falacia de que racaneamos no mantemento, se lle ensino as facturas todas que pagamos, non diría o de que racaneamos, se lle ensino, non, vostede sabe que ven as relacións de factura, entonces non sei por que di que se racanea no mantemento, como todo, en todo se podría investir máis, pero, bueno, é o de sempre, para investir máis, para gastar máis hai que ingresar máis, é a eterna discusión. No caso de abrir os festivos, eu creo que os dereitos dos traballadores tamén son fundamentais e eu creo que ter un punto de partida na que xa se abre en fines de semana, tanto como abrir os festivos, tampouco creo que sexa unha necesidade moi acuciante. E
E mestura así un pouquiño o tema dos datos, é dicir, cando di o tema que as persoas que non son usuarios habituais, home, que se tivésemos 5.000 usuarios habituais non abríamos unha piscina, abríamos 2. O sea, realmente hai que ver en perspectiva que unha, o que falan os datos do monitor, falan e inciden bastante en que xa estamos prestando un servizo reducido en horas e en servizos, nunca mellor dito, é dicir, vostede teña en conta que faltan os datos de ter unha sala de fitness, que é do fundamental en un centro deportivo destas características, e as salas de actividades. O sea, eso realmente vai ser o que tire da piscina. E iso temos xa falado moitas veces, o alcalde o ten falado en numerosas ocasións, e realmente, cos datos que temos agora, incrementando tamén ese aspecto, e sempre prevendo a variabilidade que hai entre un gasto no servicio e outro gratuito, pois nos entendemos que hai esa demanda e que vai haber esa boa demanda. E é unha mágoa que non tivésemos este debate dos datos na comisión informativa, a verdade é que non se dou, pero non pasa nada, e sobre todo agradecer, e enténdame que non vai nin con segundas, nin con terceras, nin con nada, que agradezo que por unha vez o PP sexa ambicioso no tema da piscina, é dicir, que sexa ambicioso para que haxa un bo servicio, para que haxa horas, porque debe ser a primeira vez que o PP se mostra a favor de algo da piscina. Entonces, inda que o voto aquí sea abstención, que non quero dicir o contrario, pero bueno, agradecer que polo menos agora saiban que vai a ser un servizo que é un servizo mandado pola ciudadanía e que é preciso facelo da mellor das maneiras. Non sei se hai por alusións, en todo caso, Daniel. Sí, bueno, eu quería contestar a todas as cuestións que comentou o señor Leal, non? En primeiro lugar, non quero un bono para concelleiros, o que estou dicindo que unha persona de 22 anos, creo que todos entendemos que segue sendo unha persoa moza. É dicir, que cando vostedes noutros foros reivindican que esas persoas sexan tratadas como persoas mozas, por exemplo, cando falemos da tarxeta do transporte metropolitano e demais, entendo que sin uns foros reivindican iso, que aquí o lóxico sería reivindicar o mesmo. Non quero nada especial para concelleiros, quero simplemente que o que defenden nun sitio tamén o fagan aquí. Despois, en referencia aos datos que comentaba tamén o señor Leal, eu estou falando da realidade, vostede está falando dos estudos de mercado, eu estou falando dos datos reais deste momento. É dicir, todos sabemos como funcionan tamén os estudos de mercado, que despois, pois, difiren da realidade, senón non serían estudos de mercado, serían realidade. E agora mesmo creo que temos uns datos fiables, que son a utilización, evidentemente, a incrementación de servizos ou de oferta, pois fai que eses datos varíen, pero creo que os datos que vostedes mesmos suministran están deixando moi claro esa cuestión, é dicir, de que realmente os números non dan para o que vostedes están propoñendo. Xa o dixen, non pasa nada se os datos se desvían e se temos que apoiar dentro dos orzamentos unha parte dese gasto. O que digo é que os datos non parecen realistas. E si que despois tamén dicir, poderán pagar moitas facturas de mantemento dos edificios municipais, pero creo que o que é real e o que todo o mundo ve é que os edificios municipais están caendo a cachos, como pode ser, por exemplo, en Cela o edificio cultural. Sí, Elena. Bueno, cando falo de deixadez, bueno, pois refírome a que moitas veces, cando se ten comentado aquí, bueno, pois o alcalde ten manifestado que, bueno, pois que estabades moi orgullosos, non, de manter este servicio gratuito para a cidadanía e que ibades a seguir, bueno, pois o tempo que fixera falta, porque entendíades que a cidadanía, pois que, bueno, pois que se lle podía dar o servicio gratuito. En ese sentido, digo, nada máis, quero dicir que non era algo que ao mellor que preocupase moito, porque, bueno, considerábades que a cidadanía o merecía. Cando falo de recanear eu estou me referindo a recanear no que está recollido nas partidas orzamentarias ou no que aí se recolle. Por suposto que as facturas que se pagan, claro que se pagan, pero vostede sabe que ao longo de todo o ano, a maioría das veces, o que se pon non chega. Entón, bueno, se van sacando, e en este momento, como agora, que se está tirando da bolsa de vinculación. Por lo tanto, é dicir, claro que hai que pagar as facturas porque os servicios sí que se prestan. Entonces, pero simplemente digo que se teña en conta que esa cantidade que está reflexada aí, a min, dende logo, parece unha cantidade bastante pequena, tendo en conta que xa en algunhas relacións de facturas xa destes 2 últimos anos xa están aparecendo algunhas, pois, de algún recambio, pois, de algunha máquina que hai que cambiar, de algún aparato e tal. Por lo tanto, estamos a 2, 3, a 4 anos. Bueno, pois, para o ano é o 5º ano. Entonces, eu creo que iso irá
a máis, porque, bueno, as cousas co tempo e co uso, pois tamén hai que cambialas e modificalas. E despois, bueno, tamén me sorprende que ao final, que o que vai a ser o gran boom do gimnasio vai a ser a sala de fitness. Entón, ao final, non é importante ter unha piscina, non se está ofertando unha piscina municipal, se está dando un gimnasio municipal. O que vai a ter o Concello vai a ser un gimnasio municipal, porque o que realmente vai a ser o boom, non? E o que vai a generar que a xente vai aí, vai a ser a sala de máquinas ou a sala de musculación. Entón, estamos un pouco desviados do que é, non, do que se ofertaba nun primer momento, que era que vos dispuxese da piscina municipal. Se ao final da piscina pois non vai a cubrir e se vai a ter que recurrir ao que só a gimnasia de mantenemento que se daba nos pabellóns, entonces vos mesmos tamén vos estades contradicindo e tal. Entonces, bueno, eu creo que, e xa tamén falando, bueno, e facendo tampouco a modo de brincadeira, como fala vostede, de que bueno, que me vai a decir que nós que sempre estuvemos, nós, na construcción da piscina, si tuvemos as nosas dúbidas e tal, e unha vez que está feito, decir, creo que estamos no noso dereito de poder aportar e de poder poñer encima da mesa, pois cales consideramos que poden ser propostas que poidan mellorar. E xa avanzo tamén, que para nós tamén, e vos parabenizamos tamén, porque optasedes pola xestión indirecta, porque, co atrevemento que tedes, xa podíamos tamén pensar que o propio Concello se iba a facer cargo da piscina municipal. Entonces, pois iso tamén é así a modo, e sin que a vostede tampouco lle parezca tampouco mal, é dicir, aquí hai de parte a parte. É dicir, se queremos lanzar, podemos lanzar todos, nada máis. Bueno, sí me gustaría tamén expresar unhas breves, porque creo que o debate xa está dado, pero sí que mostrar, polo menos, a miña satisfacción, de que despois de moitos anos de pelesa por ter unha piscina en Bueu, despois de que nos últimos 4 anos se traballou de forma bastante intensa e difícil, especialmente, quero facer unha mención, neste caso tamén especial, ao concelleiro Xosé Leal tamén. Non foi fácil o papel que lle tocou xogar, por algo no seu momento foi nomeado polo alcalde delegado nesta parte importante de Facenda e de contratación pública. Como digo, non foi sinxelo, non foi doado, sobre todo porque despois de 4 anos o nivel de frustración ao que chegamos no goberno municipal era demasiado alto, era en moitas ocasións un querer e non poder avanzar. Afortunadamente, hai algo que cambia dentro e que facilita en este caso tamén que as cousas empecen a buscar esa lóxica normalidade e empecen a ir a donde deberan ter ido xa moito tempo antes. En todo caso, non foron anos perdidos, foron anos no que a experiencia que se foi acumulando tamén nunha parte moi importante por Xosé Leal, que creo que hasta lle tocaría algo de limpeza ou de algo similar, o que pode ser como responsable tamén do funcionamento do propio servizo, pero sí que se aprendeu moito e que permitiu, neste caso, tamén ter un coñecemento do funcionamento dunha piscina que a nos gusta denominar ou definir como un centro municipal de saúde. Para nós non é un centro exclusivamente deportivo, senón que está moito máis vencellado que a saúde, porque está destinada, en este caso, tamén a todas as persoas que, por diferentes razóns ou motivos, deciden utilizar este servizo municipal. Desde unha persoa que está embarazada ata unha persoa maior que, por determinadas doenzas, o seu facultativo, neste caso, lle recomenda ou lle prescribe tamén o poder utilizar unha piscina pública, unha piscina municipal. En todo caso, este é un servizo novo, como outros que no seu pasado, os diferentes gobernos dos últimos anos tamén decidiron incorporar e declaralos como servizos municipais. Deme a cabeza ao propio servizo do tanatorio municipal, é un servizo público, igual que este da piscina. Xa en aquel momento o Concello, obviamente, aínda declarando que é un servizo municipal, entendía que tanto a parte do financiamento da obra como a xestión do servizo non era razonable que fose xestionada directamente por parte do personal municipal, e, por lo tanto, en aquel momento se optou xa por unha concesión administrativa. Este goberno nunca tivo unha postura de máximos
e intransigentes a hora de estar a favor ou en contra de que se externalicen o funcionamento e a xestión de determinados servizos. Sempre dixemos que hai servizos que para nós son fundamentais, básicos, como pudo ser o da auga, no que no seu momento non entendíamos as razóns polas que se privatizase o servizo de xestión tributaria, por mencionar dous servizos. Pero mire, que nos últimos anos se contrataron tamén outros servizos, como o servizo de axuda no fogar, tamén, e outros, servizo de atención temporal, por mencionar só algúns deles. Neste caso, obviamente, o Concello tamén é consciente das súas limitacións. E cando digo limitacións, non quero ir en contra desa máxima que vostede poñía na miña boca, non? De ser sempre ambicioso. Obviamente, seguiremos sendo sempre ambiciosos. E se non fose así, pois hoxe non estaríamos adoptando estes acordos, non? Pero sí que ser sempre absolutamente ambiciosos. Eso é algo que está no noso ADN. Pero ser ambicioso non significa non ser realista, non saber en cada momento os pasos que podes dar e, polo tanto, que son as decisións que debes adoptar en cada momento. Sería impensable pensar que o Concello tería personal simplemente para prestar este servizo. Esa non solamente é incorporar personal, é levar un control exhaustivo sobre o funcionamento e un funcionamento que ten que funcionar dunha forma óptima. Cando, como decía o concelleiro, se poña en marcha a totalidade dos servizos que se ofrecen desde este centro municipal. Creemos que é unha proposta equilibrada tamén en canto a esa franxa horaria, tanto de forma diaria como tamén semanal, con posibilidade, en este caso, que as persoas que, dependendo tamén a súa xornada laboral, poidan ir ou a primeira hora da mañá ou a última hora da tarde, inclusive os sábados e os domingos. Por lo tanto, é unha proposta equilibrada. O que non é entendible como se pode criticar nun momento determinado que a piscina pode ser a ruína económica do Concello, se este nestes momentos pois apostando en este caso por incrementar os costes dunha forma tamén importante. En todo caso, me quedo co máis importante despois destes anos, non? Que ese grado, creo que moi amplio de satisfacción por parte da veciñanza de Bueu, de todas as persoas, e son consciente que hai moitas persoas que criticaron a piscina, incluso antes da súa construción, que a criticaron durante a construción. Prácticamente a piscina era responsable de casi todo o malo que pasaba en Bueu. Moitas desas persoas están utilizando a diario a piscina municipal, o cal para min é unha enorme satisfacción. Estou convencido, ademais, que cando a piscina estea a pleno rendimento, pois hai moitas persoas que todavía non están utilizando a piscina municipal por esas limitacións horarias, pero tamén polas limitacións no equipamento das diferentes salas que seguramente utilizarán esta piscina, non? Por lo tanto, creo que o máis importante que a piscina leva funcionando 4 anos, afortunadamente, moitas persoas se beneficiaron porque a necesitaban tamén, que a día de hoxe comezamos a conta atrás para ter xa un servizo completo dentro dos meses, afortunadamente, e, polo tanto, o que queda a completar o traballo que se iniciou e que, como digo, pois, hoxe dá ese salto cualitativo, non? É un poquinho tamén o que quería opinar. Procedemos á votación. Dou lectura, en todo caso, as propostas de acordo, que son as seguintes. O primeiro, aprobar inicialmente a memoria justificativa da prestación do servizo de piscina municipal que inclúe o proxecto de prezos elaborada pola Comisión de Seguimento que comentaba antes o concelleiro e o regulamento de réxime interno correlativo á memoria elaborada pola Comisión. Segundo, establecer como forma de xestión do servizo a xestión indirecta. Terceiro, someter a información pública a memoria justificativa e o regulamento interno durante 30 días hábiles contados a partir da publicación do anuncio no boletín oficial e no tabeleiro municipal para que as persoas interesadas poidan formular as observacións, reclamacións ou suxestións que estimen pertinentes. Estes son os 3 puntos da proposta de acordo que sometemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Por lo tanto, queda aprobado inicialmente a proposta. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o número 3, a aprobación inicial, se procede da desafectación de manial de 5 vehículos. Dou lectura ao dictame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 30 de xuño,
que ten o seguinte resultado a votación. Votos, en este caso foi aprobado por unanimidade dos 9 membros presentes, dos cales 4 son do BNG, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular, 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista e 1 do concelleiro non adscrito. En todo caso, lle cedo a palabra ao concelleiro Xosé Leal. Ben, boa tarde de novo. Este é un trámite preciso. Como ben saben os concelleiros e concelleiras, pois o Concello levou a cabo por fin. A verdade é que aí tamén temos que entonar o noso mea culpa pois, por non ter eses aledaños da nosa nave municipal pois, nas mellores condicións, pois levou a cabo pois, a limpeza dese espazo contiguo á nave municipal, un espazo no que había amoreado pois, vehículos municipais que xa non estaban en uso, pois algúns porque rematara a súa vida útil, outros por ter algún accidente e un último porque nos quedou tirado en algún momento, que foi o Cascai. O sea, realmente pois foi unha cuestión que tivemos que levar a cabo pois, para poder facer esa limpeza, pois tivemos que tratar eses residuos, eses vehículos como residuos, e o que nos comentaron os técnicos municipais que primeiramente, antes de facer o trámite coa Deputación de Pontevedra a través dese servizo que presta aos concellos para a retirada de vehículos, pois o que tiñamos que facer era desafectar, digamos, vamos a poñer así, de patrimonialmente eses vehículos que deixasen de ser vehículos municipais, aínda que non estaban en uso, e, bueno, basicamente foi a cuestión que se fixo, aparecen aí referenciadas as matrículas, os números. Se tardou un pouco, pois, porque nos faltou aí un pequeniño informe de algún dos servizos, a verdade é que nos quereríamos telo xa antes solucionados, pero, bueno, por fin damos tamén trámite a esta cuestión e vou comentar, aproveitando que teña aquí o alcalde á miña esquerda, que incluso estamos xa incluso preocupados que xa empezamos a morear ou se nos empezan a morear cousas ali no exterior da nave, entonces tamén que nos sirve tamén de toque de atención para manter nas mellores condicións pois esa zona do polígono que como Concello deberíamos ser os primeiros en dar exemplo. Abrimos un turno de palabras, se procede. Procedemos, por lo tanto, a votación da proposta. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é o número 4. A aprobación se procede da petición de comparecencia da concelleira delegada de Turismo ao abeiro do artigo 105 ROF, solicitada polo concelleiro non adscrito Daniel Chapela Durán. En todo caso, indico que solamente se de lectura, non vai haber ningún tipo de debate, en todo caso, ni explicación, o que teria lugar nese caso de que se aprobe na seguinte sesión plenaria. Ben, bueno, boa noite. Esta petición de comparecencia dou lectura. O día 22 de xuño celebrouse unha nova edición do Corpus Christi, unha festa declarada de interese turístico de Galicia. Porén, a festividade estivo organizada prácticamente por parte da Concellería de Cultura e a súa titular, Carmen García, toda vez que a Edil de Turismo non participou sequera na rolda de prensa de presentación de evento. En consecuencia, pois solicito pleno a comparecencia en base ás seguintes preguntas. Por que motivo a área de turismo non organiza a festa do Corpus Christi? Cantos fondos se destinaron en total? Actuación, fomento de participación, limpeza, etc. Cal a previsión de cara a organización do vindeiro ano? Vai participar a DIL na organización? E cuarta, como se vai fomentar máis a participación da veciñanza? Ben, en todo caso, o Grupo de Goberno se anuncia que votará en contra desta solicitude de comparecencia porque se solicita para a concelleira que non tenga competencia delegada desa festa, que é a Concelleira de Cultura, que será a que, en todo caso, comparecerá para dar as explicacións pertinentes se vostede decide volver a presentar un novo escrito. Por tanto, a solicitude de comparecencia, o Grupo de Goberno votará en contra. Non sei se hai algunha intervención máis, se procede. Elena, sí? Nos abstemos a estas explicacións dadas polo alcalde e se o concelleiro pois cambia, pero en principio nos abstemos. Procedemos á votación, polo tanto, deste punto que é a solicitude ou petición de comparecencia da concelleira delegada de Turismo ao abeiro do artigo 105 do ROF solicitada polo concelleiro non adscrito Daniel Chapela Durán. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Por lo tanto,
non prospera a solicitude de comparecencia. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que a moción conxunta dos grupos municipales do BNG e Partido Socialista para solicitar a desafectación das vivendas de mestres desocupadas en A Pedra, Montemogos e A Torre. Dou lectura tamén ao dictame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 30 de xuño, que ten o seguinte resultado. En canto á votación, foi a seguinte. Votos a favor, 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista, 4 abstencións, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do concelleiro non escrito. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Teñen a palabra os voceiros, o voceiro, en este caso, para que den lectura e explicación da moción para o seu debate. Moción conxunta dos grupos do BNG e do PSDG-PSOE para solicitar a desafectación das vivendas de mestres desocupadas en A Pedra, Montemogos e A Torre. O Concello de Bueu conta con 3 bloques de edificacións nos centros educativos de A Pedra en Bueu, Montemogos en Beluso e A Torre en Cela, que están cedidos á Consellería de Educación como vivendas para mestres e mestras. O estado de conservación dos mesmos distan algúns casos de ser o mellor, cun grau de ocupación moi variable en canto a estar asignados a profesorado e incluso con casos en que están asignados pero non se viva de xeito habitual no mesmo. No caso das de Cela, hai 8 vivendas e tan só están en uso os baixos do bloque edificatorio que albergan o comedor escolar que xestiona a AMPA de Cela e que interesa que siga mantendo ese uso, estando o resto de plantas abandonadas e sen uso. O CEIP A Pedra consta de 2 bloques con 6 vivendas cada unha, facendo un total de 11. Nun dos bloques, unha das vivendas foi adaptada para ser usada pola AMPA do colexio e constan actualmente 3 persoas vivindo nos mesmos de xeito habitual. En Montemogos hai 2 bloques, un con 9 vivendas e outro con 6, para facer un total de 15, sendo tan só unha vivenda de uso habitual. Existe unha escasez de vivenda pública na nosa vila, que está próxima a comezar a mudar coa cesión que vai facer o Concello de Bueu dunha parcela municipal ao Instituto Galego de Vivenda e Solo para a construción de vivenda pública na Rúa Ferrolán, ademais de preverse o desenvolvemento de diferentes solos no Pesón que deben contemplar a implantación de vivenda protexida como no caso do centro de Beluso. Fixar poboación, tanto na zona rural como na urbana, debe ser un obxectivo primordial nas políticas públicas, polo que sería moi interesante poder contar con vivendas públicas para poñer a disposición da xente nova ou con dificultades a través de alugueiros sociais. Isto permitiría, ademais, servir para que as persoas con menores poidan escolarizar a estes nos centros de referencia e que permita que non se perdan unidades educativas por ausencia do alumnado. Todo sen esquecer o caso tamén de persoas maiores que busquen acceso a vivendas en aluguer con boas condicións de accesibilidade. Para levar a cabo estas políticas, moitas vilas galegas legan optando nos últimos anos por solicitar á Xunta de Galiza a desafectación do uso educativo das vivendas de mestres desocupadas para arranxalas e destinalas a vivendas públicas de diferentes tipoloxías. No caso dos 3 centros de Bueu, ao ter bloques diferenciados na maior parte dos casos, podería preverse conservar algún para o uso educativo e desafectar os outros. Por todo exposto, os grupos do BNG e do PSDG no Concello de Bueu propoñemos a votación dos seguintes acordos. Primeiro, que a Consellería de Educación informe ao Concello de Bueu sobre o número de vivendas asignadas a profesorado nos centros educativos de A Torre en Cela, A Pedra en Bueu e Montemogos en Beluso. Segundo, solicitar á Consellería de Educación a desafectación de algún dos bloques de vivendas para destinalos a vivenda pública. Terceiro, que o Concello de Bueu estude diferentes fórmulas para a busca de financiamento ante Xunta e Estado para lograr o proxecto de mellora dos bloques de vivendas. E cuarto, crear unha comisión informativa especial de vivenda para elaborar o Plan Municipal de Vivenda que estableza as condicións de acceso á vivenda pública na nosa vila. Ben, como poden ver, é unha moción ambiciosa
é unha moción que contempla diferentes realidades, porque eu creo que todos e todas os que estamos aquí, e se non temos coñecidos, pois que xente nova ou xente de determinadas idades, pois que non pudo optar por unha vivenda aquí en Bueu, pois por tema de prezos ou porque non pudo acceder e que tuveron que ir a vivirse pois a outras vilas próximas ou máis alonsadas. Entonces eu creo que é unha aposta fundamental que debemos facer para que haxa vivenda pública. Eu creo que ninguén dos que estamos aquí non queremos que non haxa vivenda pública en Bueu, e máis, eu creo que todos e todas os levamos nos nosos programas electorais. Entón, eu creo que esta moción pois, debería ter un apoio da corporación para poder dar os seguintes pasos a través da información que nos remita a propia Xunta de Galiza pois para desenvolver un plan ambicioso pois para dispoñer de vivenda pública en Bueu que sume a maiores, como ben se di na moción, da que hai xa comprometida e que está previa aos últimos pasos de cesión da propia terreo para a Xunta, para o Instituto Galego de Vivenda ao Solo, pero tamén das que, e é de agradecer tamén o traballo nos últimos anos que se levou a cabo desde o Departamento de Urbanismo co desenvolvemento e a planificación do PESON, que tamén vai contemplar pois a obrigatoriedade de que se fagan determinados solos pois vivenda pública. Eu creo que esas dúas cuestións son fundamentais, para nós son importantes, pero creo que como corporación e nós como goberno creemos que hai que dar un paso máis, e creemos que un paso fundamental, un paso que pode ser sinxelo en canto á disponibilidade de fondos, pode ser pois a preparación destas vivendas dos mestres, que hoxe en día entendemos que están prácticamente sin uso. Aquí poñemos datos de ocupación que son datos, vámoslo decir, de oídas, do que nos comenta pois o persoal municipal que ten contacto nos centros, pero que é de todo mundo sabido de que realmente non están tendo a ocupación que teñen que ter esas vivendas. No caso de Cela, atopámonos en un edificio incluso cuasi ruinoso, ou seja, que eu creo que a aposta que facemos por recuperar estas vivendas para un uso de vivenda pública, eu creo que debería ser compartida por todos e todas. Digo o de que é unha opción máis barata que facer vivenda dende cero, porque, bueno, hai diferentes axudas as que se pode optar ben da Xunta de Galiza ou ben de todos estes fondos que está dispoñendo agora o Estado español, pois que permiten actuacións en vivendas, e que hai un montón de exemplos pois por toda a xeografía galega, casos concretos incluso aquí en Cangas, de que hai esas posibilidades pois de reformar esas vivendas. A estrutura se podería aproveitar, sería cuestión de facer as reformas pertinentes, de facer os proxectos pertinentes, pero eu creo que é unha oportunidade que non deberíamos deixar pasar, é unha oportunidade na que temos que involucrar tamén a cidadanía, é dicir, a cidadanía que nos reclama solucións ao tema da vivenda, pois ten que tamén ser partícipe á hora de que se leve a cabo este tipo de actuacións, e entendemos que con todo o que propoñemos aquí nesta moción é un bo punto de partida para despois establecer as condicións nas que vayan estar esas vivendas en caso de que se leven a cabo, si poden ser de réxime de aluguer, ou sea, esos serían fórmulas que habría que estudar despois, pero que eu creo que son demandadas pola cidadanía, e eu creo que debemos estar como gobernantes, debemos estar pois pendientes do que a cidadanía precisa, e eu creo que a vivenda pois é unha parte fundamental, e eu creo que é un dos problemas que temos que resolver, e eu creo que con esta e outras medidas vamos a poder, polo menos, minimizar os problemas que pode haber de acceso á vivenda. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Daniel, Elena. Daniel levantou antes a man, Elena despois. Ben, moitas grazas. En primeiro lugar, pois manifestar o meu voto favorable a esta proposta, que, bueno, quixen coñecer con máis detemento. Sí que me sorprende, non, o que se comentou na comisión informativa de que non foran consultados previamente os consellos escolares e demais. Foi unha cousa que dixo o señor Leal na comisión, eu retráeme aí, que sí que creo que en todo caso pois este tipo de propostas antes de chegar ao pleno
pois sí que deberían levar pois xa aparellado ese apoio, non? De todos os xeitos, pois sí que creo que é importante pois que deamos este paso adiante como Concello, que como Concello pois apostemos por facilidades para os novos e para as persoas pois que teñen menos posibilidades económicas, porque evidentemente pois este é un problema para todos, e polo tanto pois o que xa dixen, o meu voto a favor a esta proposta. Moitas grazas. Alguna intervención máis, Elena? Sí. Bueno, por suposto que todos estamos preocupados polo tema da vivenda, creo que aquí xa se tratou varias veces, pero, bueno, a moción, dende logo, a nós sí que, nos parece que o que son as propostas de acordo, creo que as formas non son as máis aceitadas, é dicir, por suposto que se está de acordo en que hai que intentar conseguir o maior número posible de promoción de vivenda pública, pero, creo que estes 4 puntos, é dicir, no primeiro punto se fala de que a Consellería de Educación informe ao Concello sobre o número de vivendas que hai asignadas, e cando na moción vos mesmos estades dicindo que bloques están ocupados, que bloques non están. Eu a semana pasada fixen un percorrido no colexio, fun a Beluso, resulta que a dirección do centro non saben nada. O profesorado non saben nada. Entón, creo que traer ao pleno este tipo de cuestións, cando menos creo que é unha falta tamén de consideración, en este caso, hacia a comunidade educativa a hora de presentar este tipo de iniciativas, porque creo que non é algo que surda de hoxe, o sea, que foi unha cousa que surdiu ahora. Xa anteriormente está falando de que hai subvencións para o tema das vivendas, tamén había subvencións no seu momento para poder rehabilitar as escolas unitarias, moitos concellos hai anos apostaron por ese tipo de axudas, e, sin embargo, no Concello de Bueu se decidiu que esas escolas unitarias, porque facían falta locais sociais, se decidiu optar por aí. E agora, de repente, neste caso, e sí que é certo que hai eses bloques nos tres colexios, en Beluso, en Cela e en Bueu, pero eu creo que se plantexan bastantes dificultades. Primeiro, no colexio de Cela, polo que teño entendido, hai un acordo do Consello Escolar, donde xa hai anos se planteou esa proposta, e hai un acordo do Consello Escolar dicindo que non queren que aí se faga ningún tipo de promoción de vivenda pública, é dicir, que queren que ese edificio se destine a uso ben educativo, social, cultural, pero que non se faga para vivendas. Iso é, polo menos, o que se traslada. En Cela ou en Bueu, na Pedra, a dificultade que vexo aí é hai 2 bloques de vivendas que están dentro do propio recinto escolar. A mí me diredes como se vai a utilizar e como se vai a dispoñer dese, ainda que solamente se a dispoñer dun só dos bloques, porque se hai en algúns están vivindo profesores, é dicir, haberá que delimitar de algún xeito que quede fora do que é o recinto escolar, ou resulta que agora vamos a ter os colexios cos recintos escolares e coas vivendas ao lado incorporadas, no propio recinto escolar. E en Beluso, un pouco tamén igual, é dicir, en Beluso mesmo se están utilizando para esas zonas para aparcamento do profesorado, é dicir, Beluso sabedes que hai un problema para dar a volta aos autobuses, que xa se lle impide aos pais poder baixar cos coches, e que os profesores, aí aparcan 3, 4 coches e o resto teñen que aparcar na parte de atrás. Por lo tanto, creo que son temas que se debería analizar e cuestionar primeiro, plantexar primeiro, en este caso coa comunidade educativa. Aquí, claro, vamos a aprobar que sí, vale, que a Consellería de Educación que nos remita ese informe de cantas vivendas. E o segundo punto xa inmediatamente é solicitar a desafectación de algúns, pero de cales, é dicir, eu creo que as cousas non funcionan así, é dicir, unha vez que habrá que traer unha proposta concreta de cales son os bloques que se van a desafectar, porque, claro, ese de algúns, isto chega a Consellería e que se desafecten, algúns bloques. É dicir, creo que isto requeriría un pouco máis de estudio, e despois xa o que sae o broche tal final é o de crear unha comisión informativa especial de vivenda. E que cando leín este punto digo, sí señor, resulta que cando aquí se tivo lugar o pleno de organización do Concello, non agora, sino no 2019, nós como grupo municipal fomos os primeiros que pusemos encima da mesa
que nos parecía unha falta de respeto e, sobre todo, tamén de consideración hacia os grupos municipales, porque solamente había 2 comisións informativas, a de Asuntos Xerais e a especial de Facenda, que se convoca 1 ou 2 veces al año. Nos éramos 6 concelleiros e, claro, teríamos que rotarnos. Incluso chegamos a presentar algunha alegación, algún escrito. Se desestimou en base á capacidade e a potestade de autoorganización, neste caso do alcalde ou do goberno, que é o que decide, bueno, o alcalde, que é o que decide cantas comisións informativas vai haber. E ora resulta que o pleno vai a decidir que se cree unha comisión informativa especial de vivenda. É dicir, isto é xa para enmarcar. Isto é para enmarcar. O sea, ahora sí que fai falta unha comisión informativa. Cando nos plantexamos por que non se creaba unha comisión de urbanismo, se dixo, non, que os asuntos de urbanismo e tal, e ora de repente, en este ano, faise necesario unha comisión, que vamos a estar creando unha comisión especial, depende para que, ou depende de cal sean non os obxectivos do goberno durante o ano. É dicir, a mí isto é que, sinceramente, non me parece nada serio. E, sobre todo, cando os argumentos e o razonamento que demos en aquel momento era que todos os concelleiros temos dereito a participar nas comisións informativas e a ter información, como teñen en outros concellos, que se fan diferentes, están constituídas diferentes comisións e se leva a comisión e se falan os asuntos e tal. Aquí non, simplemente unha comisión de asuntos xerais e aí vai todo mezclado, todo rebujado. E ora, de repente, nos vindes con que queredes crear unha comisión especial informativa de vivenda para crear o plan municipal. É que, bueno, que me parece, sinceramente, unha tomadura de pelo. Así de claro o digo. E moi pouco serio tamén pola vosa parte. Porque isto parece que, o sea, utilizades o argumento da potestade de organización do alcalde cando queredes. E cando non resulta que aquí, o que levanta a man e o que teña máis votos, se crean comisións. Pero desde cando? Aquí habrá que traer unha proposta, se queredes traer unha proposta para crear, pero non creo que sexa, veña. Entón, para o próximo pleno traedes crear outra de asuntos sociais e se crea. Se lle chama especial, non sei, que vai a durar 6 meses ou o tempo que vostedes consideren que este punto é fundamental. É dicir, a min creo que esta moción, e sobre todo tamén me dirixo ao Partido Socialista, porque é unha moción consulta, creo que hai que tamén un pouco leer un pouco tamén o que se está pedindo. A mí me parece moi ben que se pida, en este caso, ese informe á Consellería de Educación, que se nos indique cales son as vivendas que están ocupadas, como se pode reorganizar, pero sempre falando, en este caso, co profesorado, coa comunidade educativa, coas AMPAs. É dicir, creo que é fundamental. E, sobre todo, xa digo, non sei se ese acordo do Colexio de Cela sigue en vigor, pero sí que a mí o que se me ten transmitido é que hai un acordo do Consello Escolar onde está recollido que non queren que se faga, bueno, polo menos que ese edificio se utilice para a promoción de vivenda pública. Entonces, a ver, creo que hai que facer e dar os pasos e seguir unhas formas que para nada aquí se están cumplindo. Simplemente, bueno, pois traemos aquí 4 puntos seguidos, non sei. Bueno, menos mal que poñedes que sexa o Concello o que busque esa financiación entre a Xunta e o Estado, porque, vamos, ao final é que se van a facer as vivendas de hoxe para mañán. É dicir, os expedientes de desafectación creo que son os expedientes bastante largos e engorrosos. Creo que aquí xa tivemos algún expediente deste tipo. Entonces, bueno, si se decide, vamos, nos polo menos propoñemos que se trate solamente o primeiro punto e votaríamos a favor. Ahora, nós con eses 4 puntos incluídos, pois votamos en contra, porque, vamos, creo que isto non ten razón de ser, é dicir, de algúns dos bloques, pero que bloques? O sea, aclararlo, non sei. Entonces, nada máis. Sí, Isabel. Bueno, unha puntualización. Eu, como concelleira delegada de Educación, sí que tivemos un consello escolar en Cela o 30 de xuño, onde se falou desta moción e non puseron ningún impedimento máis alá de que, bueno, que estaban interesados de que se poderan arrasar as vivendas. A ver, a única preocupación que tiñan era mellor o cerre, o peche, vale, para ver se entraban por outro lado, pero os técnicos supoño que estarán afeitos a facer unha obra en condicións. Esa o que depois fomos tamén o 1 de xullo a outro consello escolar onde se comentou en Montemogos. As vivendas de Montemogos están fora do colexio, do recinto escolar, e aparte o aparcadoiro. O aparcadoiro, pois, habería que buscar outra fórmula. Isto é o principio para poder desafectar estas vivendas.
É a verdad que sí que tivemos unha reunión o concelleiro de Facenda máis eu coas AMPAs, menos con unha AMPA que non quiso participar porque pensaba que non era cousa da súa competencia. Non hai problema, a comunidade educativa sí que está informada sobre isto. Ao principio, unha moción inicial, que, bueno, que ca falta de vivenda pública que existe neste pueblo, sería interesante poder facer este proxecto. Pero, bueno, vote a favor, vote a abstención, está no seu dereito, claro, nos vamos a votar a favor, claro, lógicamente. Sí, Elena e Daniel, vamos a invertir. Sí, Elena, tes a palabra. No, simplemente decirle á concelleira, eu estuve creo que foi o xoves, en Beluso, e había, no, perdona, déxeme terminar, había un consello escolar que non se pudo celebrar, de feito non houve representantes do concello, e houve que, houve que convocalo ao día seguinte, que ao día seguinte se convocou. Eu, aí, cando eu lle preguntei á directora, e díxome que era que deste tema que non sabía nada. Outra cousa é que se falara o venres, non te digo que non, pero a min a información que me dan os xoves era que había convocado un consello solar que non se pudo celebrar, e de feito me dixo do concello non veu ninguén e que quedaba convocado para o día seguinte. Para un deo suyo, bueno, pues, porque eu tiña COVID. Bueno, non sei, o sea, eu non sei, eu estou dicindo o que se me dixo a min, a información que eu teño, nada máis. Daniel. Sí, ben, bueno, eu, tal e como comentei antes tamén, sí que facer un matiz, non? É dicir, a concelleira comenta que hai un acordo onde xullo que se comentou, ademais, nosa comisión informativa tivémola o día 30 de xuño. Iso significa que cando se presentou a moción e, sobre todo, cando se tratou na comisión informativa, aínda non se abordara esa cuestión no Consello Escolar. Entón, sí que... No, pero digo no outro, no que está comentando tal. Quer dicir, a nosa información que se nos transmitiu foi esa porque precisamente acaba de dicirlo vostede que ainda non se celebrara ese Consello. Entón, sí que se agradecería que cando se trasladen este tipo de asuntos, é dicir, primeiro que se coordinen e despois sí que previamente consulten. Quer dicir, eu estou a favor da moción, pero sí que creo que é lóxico que antes de presentala ou antes, polo menos, de que se debata na Comisión Informativa de Asuntos Xerais, que é a única vía de información que temos desta moción, pois sí que se celebren esos órganos ou que se tomen os acordos correspondentes. Pero, en todo caso, creo que o peor que pode pasar en política é non moverse ou non tomar decisións, non? Esta é unha proposta que trae o equipo de goberno, similar a outras que se trouxeron ao longo dos anos en relación con con outros asuntos e as que virán tamén a partir de agora, e que intentan aportar desde o que é a esfera política municipal tamén algunha proposta para poder, en este caso tamén, buscar solucións a un problema que eu creo que todas e todos somos perfectamente conscientes da súa existencia e da súa gravidade, non? Igual que somos conscientes que posiblemente no que se denomina comunidade educativa, que eu casi aceñiría máis o que é a parte do profesorado, que posiblemente onde menos apoios poida contar, das consultas feitas polos grupos de goberno non observamos ningún tipo de obstáculo nin impedimento, non? O que me sorprende é que en ocasións a voceira do Partido Popular, non sei moi ben cal é o seu papel, se voceira do Grupo Municipal do Partido Popular ou representante da Xunta de Galicia no Concello de Bueu, non? Senón non entendiu a súa postura. Non entendo moi ben iso que vostede menciona dun acordo do Consello Escolar de fai varios anos, efectivamente, posiblemente fai algo máis de 6 anos aproximadamente, na que asistiu o concelleiro Ricardo Verde en aquel momento. Foi o primeiro no que asistiu, creo, que descoñecía, obviamente, que se iba a tratar ese asunto. Pero, en todo caso, o que sorprende da súa postura é que se poida manifestar con esa rotundidade en contra de que se inicie este proceso en donde se poida concluir que polo menos unha parte desas vivendas, se non todas, se poidan destinar a vivendas, non vou dicir públicas, porque públicas xa son, porque están afectas, en este caso, obviamente, a ese servizo educativo ou docente reservado para o profesorado. En todo caso, veremos se hai outro tipo de alternativas para poder solucionar este problema e esta situación. Pero, sin embargo, me sorprende
que de forma tan vehemente se pronuncie en contra desta proposta e, sin embargo, non exixa que o Consello Escolar inste de forma reiterada a Xunta de Galicia para que poña esas vivendas, en este caso tamén, como deben estar. Esas vivendas, sobre todo as do Colexio CEIP A Torre, que salvo as que preparou o Concello, nas que está o servizo de comedor escolar, e creo que unha tamén ten a AMPA ali as súas dependencias, nas plantas altas, é que non é unha cuestión de mantemento, é unha cuestión de facer obras de reforma e de mellora integrais de todas e cada unha desas vivendas, coas ventás totalmente rotas, cristais rotos, a coberta xa non vamos a mencionala, e, por tanto, que se necesita. Si realmente quisese destinalas a ese uso educativo, a Xunta de Galiza tuvo anos, en este caso tamén, para levar a cabo as obras necesarias de acondicionamento dese módulo de vivendas. E non creo que sea unha cuestión orzamentaria, non? Cada ano vemos que hai actuacións de construcións de novos edificios, reformas integrales, novos centros educativos e demais, e creo que desde a comunidade educativa de Cela, e vostede o recordará porque estaba nesta corporación e de forma incesante durante moitos anos, se veu demandando unha reforma integral do centro educativo, algo que a día de hoxe todavía non aconteceu. Polo tanto, se esas vivendas nas que a comunidade educativa, como vostede comentou fai un momento, o Consello Escolar, se pronunciou en contra, ou polo menos que a súa preferencia era que seguisen afectas a un uso educativo, estaba moi ben, tiveron anos, en este caso tamén, para levar a cabo ese acordo, ese compromiso, para exixilo e para cumprilo. O que non é de recibo que vayan pasando os anos e a situación non só non mellore, sino que vai empeorando dunha forma moi preocupante. E quero rematar recordando que esas vivendas son propiedade municipal cedida no seu momento con motivo da construción e da posta en funcionamento do centro educativo. En todo caso, se vai a xenerar, só unha aclaración tamén, vostede coñece como a mí que con independencia das comisións informativas que se crean no pleno organizativo, as distintas corporacións viñeron propoñendo, acordando a creación de comisións informativas especiais para abordar determinados asuntos. Sí, que as ten habido. Non, de comisión informativa tamén, sí. Bueno, en todo caso, sabe que é un mecanismo perfectamente válido, legal, o máis válido e máis legal de todos, que para un asunto concreto donde, en este caso, os grupos de goberno entendían que podía haber unha participación tamén por parte dos grupos da oposición, si o grupo principal da oposición entende que lle causa algún problema, o que sexa, porque estaba en contra da proposta inicial do pleno de organización, eu, se lle parece aos grupos propoñentes, eu elimino ese punto do acordo, En todo caso, Isabel, perdoa, ese punto, en canto, eu diría aos grupos de goberno que eliminemos ese punto da creación da comisión informativa especial. Por lo tanto, votaríamos primeiro a emenda, señor secretario, e a continuación xa votaríamos a moción consulta dos dous grupos enmendada. Procedemos entonces a votación primeiro da emenda, que é o primeiro punto número, creo que era 4. ¿Vale? Votos a favor da supresión do punto número 4. Votos en contra. Abstencións. E agora votamos a moción coa emenda que supuso a supresión do punto número 4. Votos a favor. Votos en contra. Por lo tanto, queda aprobada a moción coa emenda que prosperou anteriormente. Pasamos ao punto número 6, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular para realizar as obras de mellora e mantemento necesarias na Casa da Música Manuel Omil. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 30 de xuño, que ten o seguinte dictamen. O resultado da votación foi o seguinte. En canto a votación, aprobado por 4 votos a favor, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do concelleiro non adscrito, e 5 abstencións, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable e ten a palabra a voceira.
Vou dar lectura á moción. A antigua Escola Unitaria do Valado, convertida xa desde hai máis de 10 anos na Casa da Música Manuel Omil, é o espazo do que dispoñen os grupos e colectivos musicais da nosa vila para a realización de ensaios diarios e a garda dos instrumentos musicais e outros materiais que precisan para o desenrolo da súa actividade. Na Casa da Música ensaian as distintas corais de Bueu, a banda de música e mesmo o Concello pon en funcionamento cada ano, alá polo mes de setembro, a Aula Municipal de Música, aberta a todas as idades e ofertando ampla gama de modalidades como piano, solfeso, canto e música activa. Xa que logo, e tondo en conta que o inmoble de titularidade municipal corresponde ao Concello de Bueu a través do Goberno local, a competencia para velar e garantizar que as instalacións se atopen nas mellores condicións acometendo as obras e melloras necesarias para que así sexa. O estado no que se atopan as distintas aulas da Casa da Música é moi mellorable. Faise necesario levar a cabo de xeito urxente en estes meses de verán, antes de que se inicie o curso 2025-2026, obras de mellora e mantemento que van desde o cambio de interruptores e bombillas, eliminación de humidades e pintado de paredes, revisar o mantemento do ascensor, melloras nos baños, fendas nas paredes, etc. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Punto único, que por parte do Goberno Municipal se encargue o aparellador ou aparelladora municipal ou responsable de obras e servicios realizar unha visita á Casa da Música para facer un estudio das necesidades das obras de mellora e mantemento urxentes que se precisen levar a cabo, tendo en conta tamén as aportacións ou suxerencias que os distintos colectivos musicais poidan aportar. Bueno, esta moción ven motivada polas numerosas queixas que tamén recibimos por parte dos usuarios da Casa da Música en relación con esa falta de mantemento. Manifestan que xa teñen tamén posto en coñecemento do Goberno e dos concelleiros correspondentes que a necesidade de levar a cabo unha serie de obras e de mellora, é dicir, que non estamos falando non de rehabilitación do edificio, sino simplemente obras de mantemento que, como ben digo aí, vai desde cambios de interruptores, bombillas, é dicir, enchufes que están soltos. Entón, creemos que é necesario que por parte do Goberno municipal que se tomen medidas e que, se así o consideran, que se faga un estudio, se faga unha visita, que se faga un estudio das necesidades máis urxentes que ahora mesmo hai e aproveitando a tempada de verán, que se poidan levar a cabo esas obras de mellora e de mantemento. Nada máis de momento. Grazas. Abrimos o turno de intervención. Daniel. Si, ben, boa noite de novo, vou ser moi breve. Eu, evidentemente, concordo coa necesidade de facer estas obras. Creo que todos somos coñecedores do estado da Casa da Música, pero sí que, me gustaría matizar unha cuestión, tamén facendo alusión ao que comentaba antes o señor Leal, sobre si coñezo o funcionamento dun concello ou non, que sí que é certo que traer esta moción a 7 de xullo pretendendo que o aparellador municipal realice un estudo que se faga a procedente licitación, porque probablemente as obras poidan superar o importe da lei de contratos do sector público e demais, e pretender que isto estea listo para setembro, creo que é bastante complicado ou imposible, senón que me corrixa o concelleiro de Facenda, que antes me acusaba de descoñecer o funcionamento da administración. Creo que, evidentemente, esta moción está ben plantexada no sentido de que é unha obra necesaria, pero sí que creo que teria que ser unha moción que se teria que ter traído con bastante máis antelación. É dicir, creo que goberne quen goberne, evidentemente é imposible que en un mes e 20 días cobran polo medio que a maior parte da xente ten as vacacións e demais, se fagan todos eses trámites, porque é prácticamente inviable, sexa o goberno de quen sexa. O meu voto vai ser favorable porque concordo coa moción, pero sí que quería facer ese matiz. Celso. Bueno, nós vamos a votar en contra da moción porque eu entendo que non é un motivo de pôr unha moción, porque nosas reparacións dos colegios, das casas, todo leva un mantenimento, e a escola do Valado tamén leva un mantenimento. Neste momento estamos facendo unha obra importante que é o entorno da Casa da Música, e despois vamos a pintar, cambiar, pero iso estamos facendo todo o ano. Nos colegios, no centro social, onde nos fai falta traer unha moción como para pintar, eu non entendo iso como unha moción, iso máis ben sería un tipo de ruego
pois entendería, pero como moción vamos a votar en contra. Xosé Leal. Ben, eu reafirmando un pouco o que di o concelleiro do PSOE, Celso do Pazo, efectivamente, o traballo de mantemento é algo que xa está pendiente para facer, e máis, o caso que cita a concelleira do PP, a voceira do PP, dos problemas eléctricos, precisamente parte dos traballos que desenvolve ese persoal que contratamos a través do máis provincia da Deputación, dese máis emprega, e parte do traballo que xa teñen asignado para levar a cabo. O mismo que no caso que cita do ascensor, é unha cuestión que xa está falada coa propia empresa que leva o mantemento dos ascensores, das melloras que temos que levar a cabo, que están encamiñadas a leválas, a facelas no momento en que rematemos a obra que se está facendo de contigua nos aledaños, porque, bueno, vai conlevar tamén unha diferencia, un achegamento do propio muro, hai unha serie de movimentos tamén que se fixeron de excavacións, e entendemos que xa non só isto do ascensor, sino en calquer cuestión de pintado ou demais, claro que haberá que revisarlo a posteriori unha vez remate esa obra. Abrimos unha segunda quenda se procede, se non... No, simplemente contestar yo, ou neste caso o concelleiro do Partido Socialista, e decir, vamos a ver, que vostede non... Xa é unha resposta que dá moitas veces, é dicir, que vostede que considera que non é para traer unha moción por ese tema, é dicir, bueno, iso é unha opinión, é dicir, como nós podemos ter outra opinión en relación co que vos presentades, quero dicir, creo que nós non temos a obriga de, antes de presentar unha moción, pasarlle ao goberno para decirlle si tienen a bien, ¿no? que se poida presentar. Cada un aquí, como ben decían anteriormente, cada un é libre de votar o que considere e nada máis. É dicir, nós simplemente traemos aquí pois iso, unhas reclamacións feitas por usuarios que vostedes mesmos están recoñecendo que fan falta, porque o voceiro do BNG acaba de decir que si o ascensor, que si os enchufes e tal, e en relación coa falta de tempo que di o concelleiro non escrito, é dicir, bueno, é dicir, aquí se trata de poñer encima da mesa, é dicir, creo que cambiar interruptores e facer un pintado, se se conta tamén con personal municipal, como moitas veces se utiliza e se fai para outras cousas, non creo que esa vai a ser un impedimento, pero bueno, nós, cando menos, presentamos e aquí trasladamos esa demanda e esa reclamación por parte dos usuarios, que xa digo, que simplemente en este caso, porque ven que por parte do goberno que tampouco hai reacción nin resposta. E, bueno, e eles se queixan e creo que están tamén no seu dereito de poder utilizar os grupos da oposición para poder trasladar e poñer encima da mesa estas cuestións, nada máis. Procedemos á votación da moción do Partido Popular para realizar obras de mellora e mantemento necesarias na Casa da Música Manuel Omil. Votos a favor? Votos en contra? Por lo tanto, nos aprobaba a moción e pasamos ao seguinte punto, pero non disculpar o segundo. Pero podías venir de pastelado, que vai estar máis cómodo aí contra a pared. É como as da misa, hai que estar incómodo para levantarse, para estar... Continuamos, pasamos ao punto número 7, que é a moción do concelleiro non adscrito Daniel Chapela Durán para o fomento do comercio local. Temos o ditame tamén da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 30 de xuño, que ten o seguinte ditame. Cata a votación, foi aprobado por un voto a favor do concelleiro non adscrito e 8 abstencións, 4 do BNG, 3 do Grupo do Partido Popular e 1 do Grupo do Partido Socialista. O ditame é favorable, ten a palabra o concelleiro. Ben, bueno, vou volver ser breve, non? Creo que esta moción está bastante sintetizada, non? Na súa exposición de motivos. É unha moción que pretende que dende este pleno pois manifestemos o noso apoio ao comercio local. Creo que todos somos conscientes de que é unha parte fundamental do Concello, tanto polo emprego que xera como polo impacto económico, e creo que ademais que neste caso pois nos temos que implicar para facer partícipes deste fomento do comercio local as tres administracións
máis cercanas, é dicir, o Concello, a Deputación e a Xunta. Creo que estas tres administracións pois teñen que colaborar pois de forma máis intensa, é dicir, creo que todos somos conscientes, como mesmo comenta o Goberno, de que as cousas se fan con cartos, e, polo tanto, que sí que é importante, por exemplo, a cuestión de que se aumente non esa contía que o Concello está dedicando ao comercio local anualmente, non se fai a través dun convenio, senón de outra forma, cousa coa que estou de acordo, pero quero dicir, creo que se ten que incrementar ata a cifra pois explicada, e tamén non creo que vemos como moitos comercios pois non están adheridos a FECIMO, que é unha decisión individual evidentemente de cada comercio, pero sí que sería importante, non, que dentro do Concello deamos os pasos adiante necesarios para fomentar que esas empresas pois proben e polo menos vexan se lles interesa ou se lles compensa, non? Que esa proba, pois digamos que eses 6 primeiros meses pois sexa de balde, é dicir, estamos a falar dunha cifra que incluso dende a propia Federación cifran que seguramente pois rondaría as 10 cuotas, é dicir, 10 asociados novos, e, polo tanto, estamos falando dunha cantidade pequena, irrisoria, digamos, casi, para un concello. Despois, tamén, no caso da Diputación de Pontevedra, pois que se creen as liñas económicas para axudar o noso comercio, é dicir, que se fomente dende a Deputación tamén o comercio local, e tamén que a Xunta de Galicia pois que incremente esas axudas, non? Axudas pois que son determinantes para as federacións de comerciantes e para que se poidan organizar eventos. Creo que, ademais, ven bastante o caso, non? Tendo en conta que hoxe estamos a día 7 e que acabamos de pechar a feira Buou Non Stock, que esas feiras pois son moi importantes para o comercio local, para un comercio pois que aproveita eses momentos pois para liquidar moita mercancía que senón, pois dito de forma coloquial, se la tendrían que comer, e que poidan pois tamén aproveitala, non? E tamén sí que, bueno, igual que xa fixen no seu momento a través dunha pregunta, aproveitar esta ocasión tamén para volver a manifestar a disconformidade co cambio de data que houve desa feira, basicamente porque esa feira se cambiou dende finais de xullo, tal e como recoñeceu a concelleira delegada, dende finais de xullo cara a comezos, porque o espazo está ocupado polos Sonrías. Eu creo que, neste caso, creo que debería primar o noso comercio. Creo que o comercio local, pois que esta feira pois foi, polo que comentan os comerciantes, pois bastante máis decepcionante que a dos anos pretéritos. Entón, pois sí que tamén, bueno, amosar esa disconformidade e pedir o voto favorable para que todas as administracións, sen importar as cores políticas, pois se involucren na defensa e na promoción do comercio local, que ao final é o que lle dá moita vida á nosa vila. Abrimos un turno de palabras. Silvia. Moi boa noite a todos e a todas. Gustaríame empezar polo tema que tocou vostede do cambio de data da feira e recalcar que, bueno, eu entendo que sí que as datas poden ser mellores, peores, que cada finais de xullo pode haber máis xente, máis ou menos a mesma que a principios de xullo, tras os datos da oficina, pero dicir que sea principal unha cousa que a outra tampouco pode ser. Se deu prioridade aos Sonrías porque o tiña solicitado dende antes e ten a data xa solicitada desde fai moitos máis anos que esta feira, temos que ter en conta. E me gustaría recalcar algo, que os Sonrías, e tanto os Sonrías como a empresa promotora, tamén será moitísimo emprego en Bueu. Iso recalcalo dende hai moitos anos. Tampouco me gustaría que por un evento se denosara outro, pero bueno, o que íbamos, que era a moción. O sentido do voto do noso grupo vai a ser negativo, isto vai ser por varios motivos. O Concello, como vostede debería saber, ven colaborando este fai moitos anos con FECIMO, onde está adherido a CIBO, neste caso, colabora en varias líneas. A liña, pois, a cuantía económica máis importante sería nesta feira non stock a que facía referencia, pero, ademais diso, pois tamén nos últimos anos vimos instalando no Concello varios concursos ou colaboracións de eventos como o concurso de Nadal, o Paralelo Entroido, no Corpus, o Mes do Polvo, que é o máis reciente, ou outros efímeros máis noutras datas durante o ano, nos que se entregan estes bonos comercio, que varían as cuantías, que para que non os coñeza son uns vales para gastar no comercio local. Co cal, esas serían máis cuantías a sumar a cuantía inicial. Ademais, non podemos esquecer tamén, como vostede decía, os mercados son eventos moi importantes para o comercio e que se organizan outros eventos como o de Nadal, o Mariñeiro,
abertos ao comercio e hostelería local e que non supoñen gasto ningún para eles, nos que o Concello organiza e dá sitio a quen quera participar, en sesa de Fecimo ou de outro comercio. Ademais disto, todas as actividades que se organizan desde a Concellería de Turismo, de Cultura, de Deportes ou de todas tamén logran activar esta economía local, porque cando a xente visita a Bueu, a xente visita o comercio e a hostelería, que tamén está en parte deste tecido. No que se refire ao punto 2, o incremento da cuantía, pois un poquinho que facía referencia, o incremento se van facendo ano tras ano, xa que non hai unha cuantía fija como vostede pide no orzamento, senón que é unha colaboración con determinados eventos, tanto a feira non estou como nosotros, e ao final pois esa cuantía vaise incrementando non según o orzamento noso, que leva moitos anos aí un pouco considerado, sino segundo van incrementando o precio dos eventos, e máis tamén os bonos vamos incrementando, pois que a vida xa sabemos que vai subindo os últimos anos e nós vamos crecendo con iso. Co cal, pois, o aumento, se puxéramos unha partida fija, sí que esa sería o mesmo, pero nos vamos aumentando todos os anos. O último punto en referencia a nos, que sería o punto 4, se non me equivoco, no, o 5, perdón, aí non imos entrar, xa que serían cuestións un pouco xa a marxe da legalidade, non vemos un encaixe moi legal, co cal aí non entraríamos. E, bueno, un poquinho por todo exposto, o noso voto vai a ser en contra. Alguna palabra? Celso? Nós vamos a votar en contra tamén porque parece un despropósito que acabas de dicir agora hai un momento que lle damos prioridade aos Sonrías co comercio local. Os Sonrías é unha actividade que repercute no comercio local tamén. E donde o ano pasado desbordouse Bueu, eu creo que deixou moitos miles de euros ou un millón de euros que non deixa ao mellor a feira. Pero nós apostamos por axudar a feira, pero non vamos a cambiar os Sonrías que vai todos os anos para a mesma fecha, cando o da feira podese cambiar. E a outra cousa que dis, que subvencionemos con 6 meses. Se a cada asociación que quere facer un socio temos que financialos, vai vir o Deportivo Viluso, o Deportivo Bueu, o Club do Remo, e vamos a ser unha ONG aquí de subvencións. Por iso que nós vamos a votar en contra. Non sei se Elena quere intervir. Sí, nós nos imos abster na moción, é dicir, o primeiro punto, que creo que todos recordaredes que é unha cuestión que xa temos plantexado aquí o noso grupo municipal anos atrás, e que por parte do goberno municipal pois se ten xa desestimado, bueno, dando os seus argumentos, e polo tanto, bueno, pois ainda creo que neste caso, non, pois que se está facendo pois unha reiteración a esa partida de 10.000 euros de colaboración de Acibú, que foi unha das cuestións que se plantexa cada 4 anos cando se ten a reunión con eles, de cara nas reunións que mantemos os partidos políticos cos colectivos, e esta era unha das cuestións que plantexan e tal, e que nós xa plantexamos tamén incluso como algunha alegación nos seus momentos os orzamentos, e que o goberno pois non considerou. Polo tanto, nos, xa digo, nos imos abster, e sobre todo no tema tamén das cotas nos 6 meses, é dicir, a mí neste caso tamén pode producirse incluso pois algún agravio comparativo, é dicir, que solamente van a ser 6 meses para os novos, e cando, pois hai outros que o teñen que abonar. Polo tanto, o noso voto é a abstención. Non sei se procede, sí, Daniel. Si, ben, eu, creo que eu non estou poñendo por diante unha cousa a outra, quero dicir, cun matiz, é dicir, os Sonrías deixa cartos, si, especialmente no Gadis e no Freud. Quero dicir, eu creo que estamos falando do comercio local e son os propios comerciantes os que o recoñecen, quero dicir, eu sí que lles recomendaría pois máis escoita a eses comerciantes, que é precisamente pois despois de falar con eles do que presento esta proposta, non? Creo que é evidente, non, que incluso se pode barallar pois outras opcións, pero sí que, dicir que se está facendo xa todo o traballo, a mí sorpréndeme que haxa en determinadas cuestións que vimos neste mesmo pleno no que vostedes falan de ambición, enchese esa boca, non? Falando de ambición, pero cando falan de comercio local, pois non sei se é porque a concelleira delegada pois non lle gusta traballar ou por que motivo, pero sorpréndeme francamente que queiran ter ambición en todas as áreas
salvo nas que leva a señora Carballo, non? Creo que, evidentemente, como Concello, pois importante é apoiar o noso comercio. Eu, a verdade, bueno, sinto un pouco de decepción, porque creo que a moción era totalmente asequible, é dicir, creo que estamos falando dunhas cantidades pois pequenas para o Concello, senón que me corrixo o edil de Facenda, pero creo que son unhas cantidades relativamente pequenas, tendo en conta outras partidas nas que pois se despilfarran un pouco os fondos, pero creo que sí que é importante que dentro do Concello pois fagamos ese apoio, non? É un apoio que veñen demandando. Falar de que a feira, bueno, a feira xera menos... A feira xera... o Sonría xera emprego, sí, é certo, ninguén o pon entredito, pero quero dicir, o comercio local xera emprego todo o ano. Sí, bastantes menos postos, señora Carballo. Quero dicir, o comercio local xera emprego todo o ano. E creo que, neste caso, estamos falando dunha feira na que, se vostede fala cos comerciantes, pode facelo. Creo que moitos deles amosaron, bueno, a decepción porque, francamente, a caída das ventas a respecto dos datos do ano anterior pois foron bastante notorias en moitos dos comercios en base a diferentes factores, pero si que un deles achacábano directamente o cambio de data. Entón, bueno, creo que evidentemente ninguén quita méritos de o apoio que se está dando, pero sí que creo que precisamente desa ambición da que presumen, pois tamén se debería dar nesta cuestión. Pero si quere intervir despois, pois ten dereito a intervir, pero en todo caso, eu creo que vostede tampouco é sabedor, non é consciente, porque teríamos que sumar as diferentes cantidades do importe que o Concello destina a cada ano ao comercio de forma directa ou indirecta, porque igual se sorprendería. Segundo, a Feira Bueu non estou, creo que debe ser cal era esta? A terceira edición. Antes non existía. E para que ese proxecto non sei se... Bueno, non recordo ahora... Non recordo, non sei o número, en todo caso. O que quero dicir é... O que quero dicir é que esa feira nace como proxecto porque ten o respaldo financiero do Concello. O Concello non pode directamente, como vostede sabe, dar bonificacións de cuotas de recibos de ningún socio. Non existe eso da bonificación. Non existe. Incluso o tema da subvención ao comercio directa tampouco. Os concellos, e vostede sabe, que creo que si veo antes tamén o seu coñecemento da Lei de Base de Réxime Local, sabe que non temos competencias en promoción do comercio. Non lle corresponde ao Concello. Creo que o sabe, o Concello pode traballar para mellorar as condicións nas que se poida desenvolver a actividade económica. Se non parece que eses mantras que vostede está intentando permanentemente a través dos debates plenarios instalar na sociedade, pois efectivamente terán o seu recorrido, a súa aceptación a máis, porque é moi sincero. Vostede, neste caso, a todas as persoas que queiran algo lle vai dicir que sí, que non se preocupe, que veñan a pleno, iso é o máis sincero, o máis cómodo. Non hai dúbida, pero en todo caso nós temos que ser serios e rigurosos e decirlle á cidadanía, neste caso tamén, cal é o papel de cada administración. E vostede sabe que a competencia en comercio non é dos concellos. Creo que o sabe perfectamente. Incluso cando no seu momento o Concello tivo que pedir algún tipo de autorización ou delegación tamén da competencia para temas moi puntuais que a concelleira podría, seguramente agora, se o pensamos en algún caso se pediu, e creo que incluso fora subvención do COVID. Pero o que quero dicir que diríxase vostede, traia algún tipo de moción e diríxase vostede á administración competente e non este permanentemente poñendo liz aquí, parece que é café para todos, non de todos os concellos, só resolve moi ben, ademais, unha lei, que a Lei 27 de 2013, de racionalización e sostenibilidade da administración, que tamén a coñece seguro, e que sabe que as competencias, ahora mismo, están moito máis claro cal é a competencia e cal é a administración competente en cada unha desas competencias. E comercio non é unha competencia dos concellos. O sabe perfectamente. Igual que os servizos sociais, que tamén o sabe. Sin embargo, o que interesa dicir é que todas as administracións aquí, todas somos moi iguais, todas temos que destinar recursos económicos, da igual se depois temos problemas ou nós para poder... Moitas veces temos moitísimos problemas, como vostede sabe, para poder sacar adiante tamén diferentes liñas de axudas e subvencións a todo o tecido asociativo da vila, como está pasando. O cal non significa que o Concello, alternativamente, non financie diferentes proxectos, eventos, a nivel comercial, pero tamén a outros niveis económicos tamén da vila, non? Por lo tanto, esta moción, como non podía ser de outra forma, o Grupo de Goberno non vai apoiala, non? Se quer intervir, pois ten a palabra.
Procedemos entonces á votación, que é a moción para o fomento do comercio local. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Non prospera a moción e pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o último do bloque A, que é a parte resolutiva, e en este caso moción do concelleiro non adscrito Daniel Chapela Durán para o emprego da capela do cemiterio. Temos un ditame tamén da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 30 de xuño que ten a seguinte votación. Foi aprobado por un voto a favor do concelleiro non adscrito e 8 abstencións, 4 do BNG, 3 do Partido Popular e 1 do Partido Socialista. O ditame é favorable. Ten a palabra o concelleiro. Si quero o texto da moción, eu facilito. Quero o texto da moción. Ben, pois esta última moción que presento tamén é bastante sinxela, non? É unha petición pois, que me trasladaron diferentes militantes e demais que ten que ver coa capela do cemiterio de Bueu para que se poida empregar, non? Podo seguir? Hai gracias? Sí, disculpe por a interrupción. Por favor, concelleros, respeten as intervencións. Grazas. Ben, a respecto de que se poida empregar a capela do cemiterio cando así o decida a xente, non, para os ritos funerarios e demais. Entón, simplemente, pois, a petición ten que ver con iso, para que se poida falar tamén coa Igrexa, para que se poida poñer a punto, tendo en conta que un espazo de titularidade municipal e que o Concello ten plenas competencias en base á Lei de Bases de Réxime Local, para que se destine a ese fin, cando así se decida e demais. Abrimos un turno de palabras e procede. Sí, eu rápido. Xosé Leal. Nada, rapidamente. Fala da capela do cemiterio para que haxa atos religiosos cando é unha capela que apenas ten espazo, o sea, que aí prácticamente non collen nin 4 persoas, entonces non vemos moita lógica nesta moción, por iso vamos a votar en contra. O que sí me gustaría engadir é que o que sí estamos xa é unha cuestión que xa falamos tanto co cura párroco como coa empresa que ten a concesión do tanatorio municipal, da posibilidade que houvese, xa o alcalde ten formulado en diferentes ocasións, de ampliar a zona que se dedica aos oficios religiosos no tanatorio. Aí xa o alcalde pois ten pendiente unha posible obra, pero, bueno, de aí a utilizar a capela do cemiterio non o vemos nada lóxico, porque non é o lugar aceitado e non se melloraría nada, ao contrario, se perderían moitas cousas. Só engadir que, efectivamente, esa edificación, esa capela, temos que acondicionala. Por lo menos a carpintería exterior, portas e ventás e a decetal. Independientemente do uso, si é certo que necesita, neste caso, un acondicionamento da mesma. Perdón, Celso. Sí, nós vamos a votar en contra da moción, porque, efectivamente, que a capilla que quere limpiala, desentala e todo iso, pero como para facer un acto religioso habría que poñer unha carpa, porque se ven un día de inverno, dime ti como fai a xente. Pois sería, en vez de unha capela, parecería unha verbena, unha carpita e tal, e podemos hasta traer unha banda de música. Nós vamos a votar en contra. Elena. Bueno, nós vamos a propoñer, dicir, nós estamos de acordo en que se faga unha posta a punto da capela, pero do segundo, do que sería a última parte dese acordo de que se para utilizalo para rituais funerarios, sí que non o compartimos, é dicir, creo que en este momento, o que ben decía ahora o voceiro, é dicir, en esa capela non colle, creo que neste caso nin a familia en caso de actuar, xa non quería, entonces, eu creo que o tema do tanatorio, que sí que é certo que pode ser que a capela que sí que se puido quedar pequeno, moitas veces, sempre se dependendo, non, de que a veces que se queda, que fai falta máis espacio, pero creo que utilizar e meternos nós como corporación municipal a dispoñer de espacios para ritos funerarios, creo que excedernos tamén das nosas competencias. Eu tamén, tamén, en este caso, tamén fixen as miñas investigacións e preguntas, sobre todo, para ver que posibilidades habría disto, e, posibilidades ninguna, é dicir, hai un tanatorio municipal e hai unhas iglesias, ou unha iglesia
as iglesias parroquiais que son, non, onde os ritos funerarios pois hai que celebrarlos, polo tanto, xa digo, nós estaríamos de acordo en que se rehabilite, e como se decides que xa estades pois un pouco, bueno, tendo en conta non ese tema, pero esa segunda parte, si, bueno, esa frase de adecuado para ritos funerarios, nós, se mantén a moción así, pois nos abstemos. Ben, en todo caso, damos por rematado o debate, procedemos á votación da moción do concelleiro non adscrito para o emprego da capela do cemiterio. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Non prospera a moción. Rematamos o bloque A, pasamos ao bloque B, que é actividade de control. Punto número 9, dación de conta da resolución da alcaldía que acepta un informe rectificativo da clasificación do proxectista do novo Parque Urbano Lugrís, expediente 494-2025. Dación de contas, sí. O punto número 10, dación de conta da memoria de Secretaría da Xestión Corporativa no 2024, consonte o artigo 149 do ROF, expediente 2068-2025. Punto número 11, dación de conta do reparo de legalidade formulados pola intervención municipal da derradeira sesión ordinaria. Punto número 12, dación de conta da resolución da alcaldía ditada desde a derradeira sesión ordinaria do Pleno. E o punto número 13, actividade de control, mocións urxentes. Non consta en a alcaldía a existencia de ninguna moción. Pasamos, por tanto, ao terceiro dos bloques, que é o de rogos e preguntas. Constan as que presentou a señora Estevez Freire, como hai unha do pleno anterior que presentara o señor Chapela Durán. Dou lectura, en todo caso, si quere, e dou lectura a continuación tamén as respostas da señora Estevez. No pleno anterior preguntaba o señor Chapela como avanza o plan de estudo da Praza de Abastos. A resposta é que a empresa está realizando a primeira fase de elaboración do plan que comprende o estudo da situación actual da praza, así como a realización de enquisas tanto ás persoas usuarias como aos praceiros e praceiras. E a continuación, se quere a voceira do Partido Popular, vai lendo cada pregunta e vou. Primeira pregunta. Tendo coñecemento o Goberno das molestias que xeneran os sistemas de ventilación dos equipos de aire acondicionado e climatización colocados no exterior do edificio da Biblioteca Municipal Gonzalo Torrente Ballester, causando ruido molesto para a veciñanza, ten previsto o Goberno algunha actuación para solventar esta situación? Existe algún informe dos técnicos do Concello ou do director do proxecto que propoña algunha solución? A resposta é que somos coñecedores que desde o principio o sistema ocasionaba molestias de ruído na veciñanza. Motivo polo cal fíxose unha primeira consulta á empresa instaladora e na última visita o técnico restrinxiu o horario do sistema de ventilación ao da apertura da biblioteca para reducir as molestias. Por outro lado, estáse valorando a mellor solución técnica para realizar a medida correctora pertinente. Canto persoal do Concello hai destinado á limpeza diaria das praias do noso municipio e cal é o seu horario e en que praias concretamente se está realizando? Realízanse limpezas periódicas coa máquina limpa praias da Mancomunidade nas praias que se pode acceder coa maquinaria. Realízase a limpeza de accesos, papeleiras e areais co persoal municipal na medida do posible. E diariamente a limpeza de baños mediante unha empresa externa. Seguirás implementando os medios conforme as necesidades e as posibilidades. En todo caso, desde o Goberno local queremos destacar un cambio positivo nas persoas usuarias dos areais tras as campañas de concienciación e a sustitución das papeleiras dos areais por colectores nos accesos. Nos últimos anos reducíronse notablemente os residuos non naturais nas praias. Un ano máis, por que o Goberno municipal non planificou antes do inicio da tempada estival o pintado das zonas de aparcadoiros e a colocación da nova sinalización nas praias? Este ano decidiuse mercar unha máquina de pintado para poder facelo co persoal municipal. A máquina que se entregou vai xa 3 semanas tiña defectos de fábrica, polo que se tivo que proceder á devolución desta e a entrega dunha nova, que chegou o pasado venres. Está previsto o inicio do repintado nos próximos días.
Por que o Goberno... Constase presentado por Rexistro Municipal a elaboración do Estudo Técnico Económico do Estado da Inversión e Condicións de Funcionamento do Servicio Público da Auga adxudicado a través dun contrato menor a Lagares OKSL por importe de 14.500 máis IBE? Non, o estudo técnico está pendente, aínda de ser entregado no Concello, debido a que a actual empresa concesionaria do servizo facilitou a última documentación e información fora do prazo que inicialmente se lle pedira. Por que o Goberno Municipal non procedeu á revisión do oficio da resolución da Alcaldía que adxudicou o contrato menor a Lagares OKSL, o que fago referencia na pregunta anterior, o querer adxudicar a esa mesma empresa outro contrato menor para a elaboración dos pregos de prescripcións técnicas do contrato do ciclo da auga por importe de 2.750 máis IBE, as sabendas de que se trataba dun mesmo obxecto contractual, tal e como se recolle no informe desfavorable da Secretaria Municipal. É consciente o Goberno de que a adxudicación a Lagares OKSL é nula de pleno dereito? Perdón, que respondo anterior. Esa é unha... É a mesma pregunta. Vale, pero si teño dúas respostas, pero vale. Bueno, completa si queres a lectura, sí. É consciente o Goberno de que a adxudicación a Lagares OKA é nula de pleno dereito por falta do procedimento legalmente establecido, que sería a adxudicación a través dun contrato maior, xa que a suma dos dous contratos excede do permitido para un contrato menor? A primeira parte da pregunta, a resposta é que, habida conta da resposta dada pola empresa concesionaria en relación coa resolución da Alcaldía, na que se lle lembraba expresamente a prórroga do contrato que figura no contrato actual, desde a Alcaldía estímase innecesaria a contestación a ditas alegacións. En canto a segunda parte da pregunta, a resposta é que o Goberno Municipal entende que non existe ningún fraccionamento do contrato, posto que o obxecto deste último contrato é diferente ao contrato anterior, sen que o primeiro contrato supusese necesariamente a adxudicación deste segundo contrato. Polo tanto, o estudo de custes que se utilizará na futura licitación será elaborado polo persoal municipal, tendo como referencia o novo traballo contratado. Se a adxudicación do contrato administrativo de xestión indirecta mediante concesión administrativa do Servicio Público de Captación, Distribución e Subministración domiciliaria de auga potable, recollida, depuración e verquido de aguas residuais entre o Concello de Bueu e Seragua S.A. foi aprobado polo Pleno da Corporación no ano 2000, porque as dúas prórrogas do contrato non se fixeron polo Pleno e se aprobaron por resolución da Alcaldía. Non é competente o Pleno para a súa aprobación? En canto a esta última pregunta, non lle consta á Alcaldía a existencia de dúas prórrogas do contrato da concesión do Servicio Municipal de Aguas do ano 2000. Agás a que se informa a empresa contratista mediante resolución da Alcaldía a efectos meramente informativos, prórroga que figura expresamente recollida no contrato do ano 2000. Creo que está toda respostada, verdad? Sí. Vale. Bueno, quería facer dous rogos. Esa foi a que li ao principio, verdad? Sí, en todo caso, abrimos aquí sí, digo, por acabar. turno de rogos. Quería facer dous rogos, que era os dous baches que hai na baixada do Parque Industrial, onde está a Nauteca, que hai dous baches pequenos, pero son bastante molestos, porque o baixar justo está tamén Arqueta, esta que hai justo na Nauteca, en frente, hai dous, son pequenos, pero bueno, se podedes parchealos. E despois tamén me transmitiron que se a fonte de Santo Reis, se lle fai control de auga para... En todo caso, bueno, porque me decían que non tiña o cartel de se era auga potable ou non, entonces non o deixo aí, non sei se forma parte do listado, pero... Bueno, un par de aclaracións. Si, só un par de aclaracións. É dicir, o do cartel de agua non potable non existe. Xa desde fai anos, porque a normativa sanitaria entende que o que se deben colocar son se a agua está apta ou non para consumo. Bueno, non vou a reproducir o que xa teño comentado fai moitos anos sobre, digamos,
o que nos desaconsellaron desde o principio de non levar a cabo esas analíticas, a pesar do cal se siguen facendo anualmente, por lotes de fontes e máis. Eu creo que a de Santos Reis se ten analizado en moitas ocasións, temos que ver cal foi a última, preguntaría a semana que ven, porque normalmente facemos sempre esa división en lotes, ese control a través da persoa que temos no gabinete do goberno, e, por tanto, bueno, veremos cando foi feita a última, pero se procede volver a facer desa fonte en concreto algunha analítica. Sempre me dixeron, correcto. Pero, bueno, en todo caso, si hai unha cartelería diferente, que non é que sea potable ou non potable. Normalmente se coloca só cando non é. Bueno, los ruegos, empiezo por varios vecinos de La Graña. Me piden que a ver si pueden limpiar el camino da Morada y el carreiro da Morada, porque parece ser que la excavadora pasó y quedó como en la casa en el número 78, me dijeron más o menos, pero para abajo hay 4 casas más. Y ese camino normalmente lo tienen que limpiar siempre los vecinos. Ya vinieron 2 veces al ayuntamiento. Ahí parece ser un escrito puesto desde hace 2 meses y decían que les iban a llamar o a responder y no tienen conocimiento de ello. Después, por otro lado, el ruego de los columpios de los niños. Es que hay muchos columpios estropeados. Si se va también, bueno, si se pueden arreglar y poner para utilización, porque además en este momento que hay tantos veraneantes y tantos niños en vacaciones y está el parque pues mal. Perdón, para que quede anotado por la alcaldía, ¿cuáles son tantos columpios que están rotos? Bueno, hay 2 aquí, uno precintado y uno roto, y había otro en la banda del río el otro día también. En principio, aquí no hay ningún columpio que me conste que esté Estaba mal. aquí precintado por la policía, uno. No, pero no é un columpio. Bueno, pues donde juegan los niños. Bueno, pero non é un columpio. Bueno, es una bueno, no sé cómo le llaman al bueno, sí, é unha torre onde hai un tobogán, onde hai unha escaleira. Vale, perdón, yo digo columpio a eso, perdón, a lo mejor que yo está no... precintado, preguntarei cal é a razón do precinto. Claro, a eso me refiero. Porque o alcalde revisou esta tarde e non aprecia ningún desperfecto nese aparato. En todo caso, recordar que en este mesmo parque, días antes da festividade de Corpus, se procedeu neste caso a facer un traballo de mantemento. En este e en outros parques. É dicir, fai escasamente que foi o 22. Quer dicir, non se repasa. Está pendente da peza. O que está enfrente do Hotel Incamar, que levamos moito tempo esperando, por unha peza que falta o balancín xiratorio. O parque que hai no Torrecino Cela se procedeu a semana pasada a unha reparación integral, coa colocación tamén sustitución dun balancín xiratorio e a colocación dun columpio doble e reparación de todo o valado perimetral. Se está facendo desde fai xa varias semanas ou meses e se seguirá facendo conforme as necesidades que vayan surgindo. Bien, perfecto. Después otro ruego es que si yo pediera a usted, al ayuntamiento, porque parece ser que hay varias asociaciones que nos mandan invitación a eventos y no nos llegan. Entonces, simplemente por rogar que se nos pase la invitación, si es así, a la corporación municipal. Si no estamos invitados, no. Pero como dio la casualidad mismo estos días por la Feria Franca, o sea, la Tinta Femia. Pero o Tinta Femia se envió un convite desde por la cultura. Yo no recibí nada, No. Por eso no recibimos nada. No pasa nada, pero claro, yo después, como pasó el detalle de que me invitaron a mí personalmente, el señor alcalde, yo no quería subir porque yo no estaba invitada, claro, lógicamente por la asociación, el presidente de la asociación me hizo subir, yo después hablé con él y le comenté el detalle, y entonces me dijo que no, que estaba supuestamente invitada toda la corporación. Bien, simplemente comentarlo, para que no pueda, claro, porque tampoco, ni quedamos mal nosotros, ni queda mal el concello. Perfecto. Bueno, se vai a revisar, efectivamente. Pode ser que nos enviase, co cal se solicita as pertinentes disculpas.
Bueno, pero o que estamos dicindo ahora para un evento concreto que foi a Festa do Viño Tinta Femia pasado fin de semana, o Partido Popular di que non lle chegou a invitación, a Conselleira de Cultura di que se enviou, que realmente se hubo algún problema co correo electrónico, se comproba. Podía ser uno e outro, daba igual, no que ya Pero, reciba Elena, ya está. En condición normal, salvo que teñamos algún problema de que non flúa a información, debería enviarse, como sempre. Y después simplemente comentar para finalizar, y lo voy a hacer con una frase que el señor alcalde hoy nombró, que me gustó mucho, que es que a veces hay que moverse y tomar decisiones. Pues yo llevo 3 meses esperando a la limpieza del centro social, de la pintada, que creo que no es correcta, ya solo por estar exposición en un centro que se realiza constantemente y sobre todo ahora en verano, eventos musicales, eventos culturales, dentro de nada el FICBUEU, etcétera, y sobre todo que llegan los turistas. Entonces, bueno, yo lo reclamé al señor alcalde, hago un llamamiento a la señora Isabel, que usted se dedica y es la representante de limpieza de BUEU, y ojalá en estos días quede limpio y que podamos disfrutar del verano y que no reciban a todos los visitantes esa cosa que está ahí, que no pinta nada y lleva muchísimo tiempo. Bueno, no pasa nada, o sea, a ver si voy a tener que coger un cubo y limpiar, no me caen los dedos. De todas formas... No. Mantenimiento en general, en todas las fachadas del pueblo se puede limpiar, se puede aún hacer muchas cosas. Lo que sí lle podo decir, de todas formas, é como xa utilizou esa frase que mencionei anteriormente, o que pronunciei anteriormente. Claro que nos movemos, pero si temos que elegir entre poder dispoñer de persoal para tapar algún bache, para reparar algunha acera, para poder colocar un día antes unha pasarela das praias e facer os desbroces, que obviamente hai un plan de desbroces e que dependendo dos medios que teñamos podemos chegar antes ou depois a determinados sitios como que mencionou anteriormente, que se suele ir cada ano. Obviamente o alcalde prefire que, se temos que soportar unha pintada que non nos agrada a ninguna de nós, pois eu creo que é preferible esperar e atender o que entendemos que é prioritario, que neste caso é atender eses servizos que temos moitas dificultades. E os visitantes son moi importantes, pero máis importantes somos os veciños e as veciñas de Bueu. Moito máis. Non é cuestión de que la vemos a cara só para cando veñen os visitantes. Me parece perfecto, señor alcalde. Por lo entonces empiece a limpiar, a arreglar todo lo que hai que arreglar. Bueno, primeiro a mí sí que me chegou o convite ao Tinta Femia o día 1 de xullo, entón eu non tiven ese problema. Quería formular varias preguntas e algún rogo. En primer lugar, quería saber o cambio de criterio que existe a respecto da autorización da fogueira da Banda do Río. Amosaban, un pouco a súa sorpresa os hosteleiros a respecto de que hai anos sí que se autorizaba por parte do Concello cando a praia xa tiña os seus titulares e que agora que non se celebre, que non se autorice esa fogueira, non? Entón, por que motivo non se autorizou? En segundo lugar, quería preguntar que efectivos estaban disponibles da Policía Local na noite de San Xoán. Quería consultar cal vai ser a colaboración económica total para cada unha das festas que van ter lugar durante este verán, cada festa en concreto, tendo en conta que se me vai contestar en setembro, pois xa a presento con tempo. Despois quería preguntar sobre os avances que existen a respecto da Sala do Bou Romano, a cuestión que xa plantexei en varias ocasións. Despois tamén quería preguntar como avanza a dotación de mobiliario para a Biblioteca Municipal de Bueu. Creo que todos somos conscientes de que, temos un edificio novo e resulta que dentro estamos traballando coas estanterías de hai 30 anos, como quen di. Entón, como vai ese avance? Como? Dixen como quen di. Grazas. Despois quería consultar a respecto ás novidades sobre a Rúa Pazos Fontenla. En primeiro lugar, como avanzan os trámites coa Xunta de Galicia para o arranxo da estrada, para a cuestión do saneamento e demais, pero tamén sobre se xa está prevista a reunión coa veciñanza sobre ese proxecto que anunciaron en prensa e sobre o que non me concederon acceso cando solicitei por registro, fixe unha petición por registro do proxecto completo e non se me deu acceso en ningún momento, non houve resolución nin afirmativa nin negativa. Despois, que accións está adoptando o goberno local a respecto aos problemas de trapicheo e consumo de drogas en diferentes espazos da nosa vila? Como avanzan os trámites coa Diputación de Pontevedra sobre as estradas provinciais, tanto da Rosa como de Meiro?
Despois, se é posible instalar un cartel no lavadoiro de Fontouteiro para que non bañen os cans dentro do lavadoiro, unha petición de varios veciños da zona, que se pode, pois, que se instale un cartel para que a xente non bañe os cans dentro do lavadoiro. Despois, se xa está dentro da súa lista de prioridades, as obras na Casa da Aldea de Meiro para mellorar a súa accesibilidade. Despois, se o Concello ten constancia de algunha queixa por rexistro presentada por algún veciño sobre as queimas na Capela de San Xosé, na náutica pesqueira. Despois tamén preguntar sobre a previsión para cubrir a praza de bibliotecario municipal, cal é o cronograma que se marcan. Tamén, por último, xa preguntar sobre se barallan, tendo en conta que din que non teñen competencias en comercio, que as festas de interese turístico non as fai turismo demais, retirar o soldo da concelleira delegada Silvia Carballo e, ao mesmo tempo, aumentar unha xornada completa a partida para a concelleira de Cultura. E, por último, facer dous rogos. En primeiro lugar, pedir, tendo en conta a resposta que me deron por escrito de que non se atopan eses informes da secretaria municipal Nuria Lobato sobre a compatibilidade, se sería posible que se faga un novo informe por parte da secretaria actual. E despois, unha cousa que preguntan varios veciños e demais, sobre as ventás abertas da casa consistorial que quedan toda a noite abertas, se hai algún motivo para iso, porque, bastante xente pregunta por que está todo o Concello aberto pola noite, entón, esa cuestión. Grazas. Ás veces un entende porque o Concello ás veces vai tamén demasiado lento na tramitación de algúns asuntos e algúns expedientes municipais. Todavía non sei como somos capaces de avanzar tanto. Eu pensei que éramos moi lentos, pero somos, a verdade que somos... Sí, non sei, Santos Pires, pero é que estou collendo, me dixeste que podía coller un poquinho de... Ai, non era Belarmino, a Belarmino. Digo porque en ocasións se convirte o que se entende que debe ser unha fiscalización ao goberno municipal prácticamente nun goteo continuo e permanente de accesos que, como vostede sabe, salvo ese preguntarei por qué, si foi así ou non, ou se hai algunha explicación, pero diariamente accesos a todo tipo de expedientes, non? Non falo de vostedes só. Non falo de vostedes só. O cal significa que moitos deles, que todavía se están tramitando, que se accede en innumerables ocasións, cada vez que hai unha solitude de acceso a un expediente, aí ten que haber unha resolución. Se destinamos o tempo a ir preparando resolucións, cada semana pois temos 20 ou 30, solicitudes de acceso a expedientes ou a outro tipo de documentación. Digo isto e ten a súa importancia, porque acabamos de escutar, sin que as trouxera preparadas, posiblemente porque non tiña ningún documento antes, polo menos que o alcalde tuvese a vista, pois igual 20 ou 30 preguntas. E convertir, pois o que é un turno de rogos e preguntas, que debía estar cando menos regulado, xa non vou dicir ni limitado, pero sí regulado, polo tanto, só deixo aquí, porque próximamente, tan pronto sexa posible, haberá un regulamento orgánico municipal. Tenemos que ter algo que nos dote tamén a priori dun coñecemento xa adaptado ao noso pleno da corporación tamén do que debe ser o seu funcionamento. Porque se cada turno de rogos e preguntas, en este caso vostede, formula cada pleno 30 ou 40 preguntas, pois bueno, eso é moi fácil. Eu mesmo, como alcalde, cando saí da casa, vou anotando un montón de cousas. É dicir, se chegase aquí, todo o que se me ocurre, e todo o que poida haber, e todo o que me van dicindo, o solto como rogos, como preguntas, petición de informes, e 50.000 cousas máis, hombre, é unha forma, é usted, é o seu estilo, non cabe dúbida, non? O que si lle quixera pedir, porque vostede tamén apela moito ao respeto en outras ocasións, é que respete o traballo das concelleiras e dos concelleiros. Estará de acordo ou non estará de acordo? Esta última referencia non lle dai tanta importancia, pero a anterior sí, porque vostede acusou a concelleira de non traballar. Acusou a concelleira de non traballar.
cando tuvo a intervención no punto anterior. Por lo tanto, si lle pediría tamén, neste caso, como vostede pide en outras ocasións, que teña a atitude de respeto e de decoro tamén, neste caso, para os concelleiros e concelleiras do Goberno. A que vostede pide, tamén ten que, en este caso, ser capaz de manifestalo hacia os demais. Este é un rogo que lle expresa a alcaldía a vostede. Gracias. Santos Pires. Aproveitando, eu voulle dar a volta á tortilla, levo facendo a mesma cuestión en varios plenos. Entón, non lle fago varias preguntas en un pleno, senón a mesma pregunta en varios plenos. E teño un problema co lenguaxe. Sempre o tuve, que nunca dominei ninguna das linguas que falo. Entón, asunto a estas preguntas, entendo que é paralelo a entregas unha copia dun contrato legal de prevención que todavía non me chegou as miñas mans. Segundo, se fará nunhas semanas unha auditoría, entendo que semanas non supera o tempo dun mes, porque senón diría varios meses. Non sei se se fixo auditoría por o delegado de protección de datos. E insisto, según o artículo 38 do reglamento, non é el o que ten que facer auditoría, porque na auditoría se revisa precisamente, entre outros, o seu traballo. Entonces, visto a reiteración, creo que estou, digamos, autorizado indirectamente a presentar unha reclamación na Agencia de Protección de Datos. Non quería facelo porque sei que vai acabar nunha sanción, evidentemente nun apercibimento, non vai ser unha sanción económica, por iso non me preocupa en principio porque non pon en peligro, digamos, os veciños de Bueu, non? Porque non vai ser económico, pero sí vai haber un apercibimento, entendo que contra o Concello, non? Entón, eu quería que, se se pode, por favor, que se me diga, de alguma maneira, onde está o contrato, que en teoría xa se me entregou, si realmente o delegado de protección vai a facer a auditoría en vez de supervisala, porque en teoría, insisto, o delegado ten que supervisalo. ¿Me permites algo? ¿Me disculpas? Sí, gracias. Digo porque pasou... Xa digo, porque é preocupante, Dígoche porque creo que vai ser tamén do teu interés, vale? De todo o plenario. Posiblemente un dos asuntos que virá a próxima sesión vai ser un informe dando conta de algo que sucede fai unhas semanas, que mañá se presentará casi con total seguridade no canal de denuncias porque houve unha fuga de datos. De acordo? Se está abrindo unha investigación para determinar, en este caso, quen é o responsable. De acordo? Por iso, estes días se está traballando nese tema e se presenta a secretaria se emitiu pois un primeiro informe ao respecto. É grave e, por lo tanto, se actuará coa contundencia que sexa necesario. Pero, bueno, trataba de evitar ese tipo de... Xa. Incidentes un poquinho máis de premura e control no tema, porque miro que... Non, unha cousa non ten que ver co É algo interno. Saberás. É algo interno. Algo interno. Saberás. Pero, bueno, que digo, na página sigue sin estar o aviso. No, comprobados pola estou tarde. pendiente eu de que mo mande a persoa de resolucións, que ti os coñeces, que tamén te fan a ti, me imagino, que as auditorías. Non. Ou ti lle fasas auditorías. Eres cliente. Bueno, isto non se podría decir, efectivamente. Por protección de datos non se debería decir. A min o encargado de protección de datos é Javier Casaltabasti, que ten o despacho en Bueu. Vale, foi o que me fixo todo, non foi RB. RB Presta é cliente, correcto. é o proveedor. Correcto, é o que quería dicir eu, Manolo, que eles algo me comentaron cando falei con eles. Están pendientes de mandar esa informe da auditoría. A rapaza non o mandou, a verdade é que hoxe lle insistín previamente porque íbamos a presentar hoxe a denuncia, pero vamos a presentar mañán a primeira hora, pero bueno, ahora dinlle prioridade o tema este, que é un tema moito máis grave, e xa se vos comentará o tema, porque, bueno, todos os concelleiros e concelleiras seredes tamén partícipes desa decisión. Queda agradecer que, como comentedes, que además que me contestedes porque non tengo plenario, porque é un tema que usa me preocupaba bastante. Gracias a ti, Manuel. Se non hai... Tes un rogo, ti? Señor secretario, procede un rogo do concelleiro do Goberno? Sí. Proceda vostede. Porque eu é un rogo aos corporativos, os e as, porque nominalmente vai ser un rogo a dúas persoas, porque a primeira vez o deixei pasar, que surdira nun debate nun pleno extraordinario o tema da conciliación da miña filla, deixei no pasar, pensei que sería un tema extraordinario, quería en un pleno extraordinario, a persoa que fixo esa referencia sabe quen é, non fai falta que o cite, pero ahora resulta que tamén surdiu outro debate nunha comisión informativa tamén por tema de conciliación da miña filla. Entonces, rogaría, pregaría
que non se volva a utilizar o nome da miña filla en este salón de plenos ou de onde están aí esas cousas para aquí para dentro. O que me teña que decir calquer concelleiro ou concelleira, ou que teña que decir, sin citar, nin sequera citar a miña filla, porque a vida persoal de cada un é de cada un, e eu non opino sobre como concilia cada un dos concelleiros e concelleiras. Entonces, agradezo. É un rogo agradecendo que non se volva a facer. Gracias. Bueno, damos por rematada a sesión. Esperamos un momentiño, damos un turno ahora para o público, pero esperamos que o señor secretario, que agradecemos sempre a súa colaboración, pois poida ausentarse.